Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos dar comenzo á convocatoria do Pleno Ordinario do Concello de Fene de 3 de setembro de 2020 con 12 puntos na orde do día. Bueno, e unha palabra pedida ao final. O punto primeiro, aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 5 de 8 de 2020. Non sei se hai alguna... Se non hai ninguna intervención, pasamos. Punto segundo, dación de conta das resolucións da Alcaldía dende a número 713/2020 a 791/2020. Pasamos ao punto terceiro. Aprobación se procede da proposta da Alcaldía de corrección do erro material no punto número 5 da sesión ordinaria do Concello Pleno do día 5 de agosto de 2020. A palabra. A Comisión Informativa de Dinamización Económica na súa sesión ordinaria do 24 de 8 do 2020 no seu punto 2, estudo informe consulta da proposta da Alcaldía de corrección do erro material do punto número 5 da sesión ordinaria do Concello Pleno do día 5 de 8 do 2020 respecto das bases de execución do orzamento do exercicio 2019 prorrogado para o 2020 relativo ás subvencións nominativas, acordou ditaminar favorablemente a seguinte proposta. Onde di relación nominal de subvencións nominativas, beneficiario ASPANEPS, concepto, programa asistencia telefónica, ASCM, mantemento anual da entidade, debe dicir relación nominal de subvencións nominativas, beneficiario ASPANEPS, concepto, mantemento anual da entidade, ASCM, programa de asistencia telefónica. Bueno, como se pode ver, non varía nada dos importes, non varía nada do que é o total de subvencións. O único que estaban equivocados os conceptos dos programas entre as PANEFs e a Asociación de Minusválidos. Non sei se hai algunha intervención. Bueno, esperamos un momentiño para a votación, en todo caso. Sí, decía, non sei se hai algunha intervención. Pasamos entonces á votación do número 3. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 4. A aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do BNG relativa á utilización dos fondos municipais por parte do Goberno do Estado. Doulle a palabra a Manuel Rol. Bueno, boa tarde. Esta é unha moción que xa se debatiu, non esta moción, senón unha do Partido Popular, que nós, dende o BNG, emendamos, e a emenda que presentamos en aquel momento é que hoxe traemos como moción. Do que se trata, como todo o mundo sabe, é que despois daquelas reunións de xefes de Estado no marco da Unión Europea, o Estado español logra uns recursos financeiros para os vindeiros anos, e inmediatamente despois, a principios de agosto, os concellos son advertidos de que o Goberno, dende o Ministerio, ten pensado facerlles unha proposta para obter os seus recursos financeiros que levan anos acumulados dende 2012 concretamente, dende a aplicación da lei conocida a Lei Montoro de estabilidade orzamentaria. Entón, a inmensa maioría dos concellos, tanto os galegos como o conxunto do Estado, levamos, digamos, aforrado, por decirlo, creo que no termo bastante xusto, aforrados, varios millóns, miles de millóns de euros, en concreto os concellos galegos, uns 1.300 millóns de euros, e a oferta que fai o Estado, o Ministerio de Facenda, para poder utilizar eses 1.300 millóns do Estado, no caso dos concellos galegos, entre 15 e 20.000 os concellos de todo o Estado, é entregarllos ao Estado, darlle ao Estado liquidez, ou certa liquidez
financiera a curto prazo e, a cambio, o Estado non los devolvería aos concellos. Para o Bloque Nacionalista Galego, ese é un mecanismo un tanto revirado para facer algo moi sinxelo, que é eliminar, derogar, suprimir, podense utilizar centos de calificativos, incluso emendar a actual lei de estabilidade orzamentaria, e é o que se propón no texto da moción, e no acordo, por non reiterar todo o argumentario utilizado xa no pleno anterior e posteriormente se vai utilizar na moción do Partido Popular, nós o que propoñemos é que a Xunta de Galiza solicite, e digo Xunta de Galiza porque é que representa a todos e todas os galegos e galegas, solicite ao Goberno español a derogación da Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera para permitir ás entidades locais atender as competencias propias con cargo aos remanentes e ou superávit, así como ampliar a capacidade de endeudamento das administracións locais para afrontar os ditos gastos. Punto segundo, que a interlocución do Goberno do Estado cos concellos galegos se estableza a través da FEGAMP, entidade na que están representados a totalidade dos concellos galegos e as 4 deputacións provinciais. Son os mesmos acordos que o Partido Popular no pleno anterior non quixo aceptar como emenda a aquela moción, que era moito máis rimbombante, pero que non entraba no fondo da cuestión. O fondo da cuestión non é que o Goberno do Estado oferte un sistema de dades mos cartos e vos devolvemos de outra vía. O fondo da cuestión é que a lei Montoro é unha lei que nestes momentos, se se aplica a estricto sensu, impide que un concello gaste o seu remanente e o seu superávit en cuestións de urxencia, de emerxencia, incluso de catástrofe ou calamidade, como podría ser o COVID. Só se lle permite nesa lei ás comunidades autónomas e ao Estado, curiosamente, os que foron incapaces de aforrar. Por tanto, a proposta do BNG é que se derogue esa lei, que a Xunta de Galiza se preocupe en derogar esa lei. Palabras, Partido Popular. Bueno, decía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, voceiro non, concelleiro de Urbanismo, respecto aos temas dos fondos dos recursos propios das entidades locais que debatíamos no pleno pasado e onde o Bloque Nacionalista Galego votaba en contra dunha moción presentada polo Partido Popular. Nos desde aquella rogábamos aos compoñentes deste pleno, os 17 concelleiros que formamos partes deste órgano representativo de todos os veciños e as veciñas, que estivéramos unidos á hora de loitar porque non nos chantaxearan o Goberno do Estado, non o Goberno da Xunta, cos aforros de todos os nosos veciños e veciñas deste concello. Xa non digamos do resto de Galicia e do resto de España, senón pelear polo noso, polo de Fene. O Bloque Nacionalista Galego hoxe nos trae unha moción no que parece que o principal culpable ou responsable, o principal organismo que pode poñer fin a esta locura feita desde o Goberno de España por Pedro Sánchez é o presidente da Xunta de Galicia, e non se olvida que un dos principales que teñen nas súas mans que isto non vai adiante é o propio Bloque Nacionalista Galego, que foi o que investiu o presidente, o representante do Partido Socialista. Parece ser que o que está a negociar tamén os orzamentos do Estado, se algún día os presentan, pois parece que tamén está aí. Pouco nada ten que ver o Partido Popular con esta solución. Entonces, pareceme, en ese sentido, falábamos no anterior pleno, o Partido Popular, que nos parece un pouco de chiste, primeiro, botarlle toda a culpa ao Partido Popular, a Xunta de Galicia, e depois esa teima que ten o Bloque Nacionalista Galego de ser tan extremadamente territorial para unhas cousas e para outras non. Eu lle pediría a usted, que está aquí sentado, e os seus compañeiros, e o señor alcalde e os 4 concelleiros, que pensaran en Fene, en Fene, en Fene e en Fene. E nada máis que en Fene, olvídense do resto, porque despois queren ser tan pouco territoriales que se van hasta Galicia e que entenden que o único órgano competente para negociar coa que hai que falar é a FEGAM. Pois mire, señor Polo,
señores do Bloque Nacionalista Galego. Lles guste, non lles guste, a día de hoxe, nos, evidentemente, formamos parte dun concello, dentro dunha provincia, dentro dunha comunidade autónoma e dentro dun país que é España, de momento. Cando nos sexamos, pois podemos facer as negociacións máis estritas e máis cortas. Pero de momento o que hai? E os órganos se elixen dunha maneira que está establecida nas distintas normativas. Pero, bueno, como lle volvo a repetir, o teñen nas súas mans. Teñen as súas mans neses acordos de goberno que teñen no Goberno de España, no Congreso dos Diputados, no Parlamento, no que de vostedes nunca renuncian a ser parte. O que pasa é que non teñen os apoios dos veciños da nosa comunidade autónoma. Entón, ese é o problema, que se por vostedes fora iban 15 para Madrid, que eso non creo que renuncian a ningún deles ao escano. Mire, usted ve que todos os males deste tema veñen por unha lei que é coñecida como a Lei Montoro de Estabilidade Orzamentaria. Mire, eu non lle vou dicir os grandes logros que poido conseguir aquela normativa, porque se adotou, que vostede tamén os coñece, pese que de cara aos micrófonos, pois terá que vender unha imaxe. O certo que deu seus frutos. O certo que aqueles concellos que saneamos as nosas contas podemos usar eses remanentes. Pero vostede o que está mezclando é esa chantaxe do Goberno do Estado que pola asistencia desa lei o que está a decir é que aqueles concellos que non compran a regra de gasto non a poder usalo. Entonces, non confunda. Non confunda. Aquí existe un culpable, que é o Goberno do Estado, do que vostedes forman parte, indirectamente, pero forman parte. Entende? E hai un presidente deste Estado español, que é o señor Sánchez Castejón, que, co seu Consello de Ministros, o que está tomando estas decisións para precisamente roubarlle os cartos que vostede ben decía aforraron os veciños e as veciñas, xa non só do noso municipio, senón de todos os que forman parte do territorio español. Dito isto, vou dicir tamén unha cousa. O noso presidente, o dos que estamos aquí sentados aí, o noso presidente de Galicia, non de España, da Comunidade Autónoma de Galicia, tamén lle dixo o presidente do Estado que tumbe esta normativa, que a modifique. O apoio está en vostedes, en os que están do alcalde Palí. Elles dan os números. Sei que a mellor a concelleira do Grupo Mixto me dio non teño nada que ver Podemos, pero Esquerda Unida está aí involucrada. Se non é así, o retiro. Pero dito isto, son vostedes os mesmos os que poden cambiar absolutamente todo isto. E despois, eu creo que adolecer de que veñan a negociar con un órgano que solamente, única, exclusivamente, afecta unha norma que vai afectar a toda España, Galicia creo que en ese sentido están honrados. Eu creo que o Bloque Nacionalista Galego trae esta moción aquí a este pleno para salvar un pouco a cara do que fixo no anterior pleno, cando o señor alcalde e os 5 concelleiros que o acompañan votaron en contra desa moción que se centraba únicamente e exclusivamente na que se falou no seu debate de Fene e nada máis que en Fene. Se houve algún despiste referente a outros temas que nada afectan e nada podemos decidir, foi por parte do Bloque Nacionalista Galego. Partido Socialista, alguna intervención? Grupo Mixto, Esquerda Unida? Nada. Concelleiro, algún? Moi brevemente. Nos vamos, lóxicamente, agradecer a postura de todos os grupos xa na comisión, agradecemos tamén a postura dos grupos aquí no pleno. Nos falamos, cando falamos de derogar esta lei, estamos falando dunha lei que afecta a Fene e ao conxunto dos concellos do Estado que lles afecta, e en concreto tamén aos galegos. Nos creemos que o Estado español ten unha organización territorial perfectamente e claramente delimitada e non decimos nada fora do lugar cando decimos que o presidente de todos os galegos e galegas e por extensión representante máximo de todos e todas nós debe de ser a persoa que encabece esa xestión. E o digo porque o dixo, ademais. Pero o dixo nos medios de comunicación. Pero non pideu que eu saiba unha reunión co Ministerio, ni fixo unha acción política real, máis alada puramente propagandística a que nos ten acostumbrado. Entón, a nós nos parece moi ben que o señor presidente da Xunta estea de acordo con derogar a lei Montoro
nos parece moi ben que yo reclame ao señor Sánchez, pero tamén nos parecería perfecto que, además de facer o medio de comunicación, o fixese de verdade. En todo caso, nós temos claro que non responsabilizamos a Feixóo neste caso de nada, nin o decimos na moción, nin nos acordos, nin no texto da moción, nin nos acordos. Nós o que decimos é que Feixóo o que ten que facer é poñerse ao frente, abandeirar aquelo que di nos medios de comunicación e co que nós estamos totalmente de acordo, que exixa, que demande a derogación desta lei, que é realmente o problema de fondo neste momento dos recursos, que nun momento onde os concellos necesitamos ter liquidez, necesitamos, en moitos casos, incluso poder ir a créditos para desenvolver novas líneas estratégicas, o que fan é, por un lado, o Goberno do Estado non impulsa ese cambio, pero, por outro lado, o Partido Popular, xa o veremos na súa moción, tampouco impulsa ese cambio. Dino nos medios de comunicación, pero non o di no Congreso. E non se preocupen que polo único representante do Bloque Nacionalista no Congreso non vai quedar, non teñan medo por eso, non vai quedar que esta proposta vaya nesta mesma línea, pedir que se derogue esta lei, porque é injusta. Alguna intervención máis? Mire, primeiramente, é sen acritud. Eu creo que a usted, señor Polo, isto xa sin acritud. Eu creo que a usted, eu creo que xa é a terceira vez que yo digo, nadie lle chama Pollo. Creo que non. Chamámoslle Polo, porque usted se apellida Polo, verdad? Pois Feijóo é Feijóo. É Feijóo, non é Feixó, non é Feixor, non é Feixoto, é Feijóo. Costa pronunciar a J igual, non o sei. Di usted que agradece os apoios ou non agradece os apoios. É que é normal que usted os agradezca. O Partido Popular e os veciños de Fene non poden agradecer o seu, nin o seu, nin o do alcalde, nin os dos 4 concelleiros. Porque vostede non apoiou que o Goberno de España se quedase cos cartos dos veciños de Fene na anterior moción no pleno de agosto. Sin embargo, o Partido Popular, os 6 concelleiros que formamos parte deste grupo municipal, non somos como vostedes. Para nada. E nós sempre estamos del lado dos veciños de Fene. Por eso, cando vostede veñe cos seus argumentos de radio tracatrá e nos fala de que o principal problema é a lei de estabilidade, usted non fala de Fene, porque Fene non ten ese problema. Fene cumpliu coa regra de gasto. Fene, gobernada polos fachitas do PP, cumpliu a regra do gasto. Fene, o ano pasado, tamén cumpliu a regra de gasto. A ver se o ano que ven ustedes cumplen a regra de gasto. Vale? Entonces, dito isto, usted non diga eso, porque os que fixemos os deberes podemos seguir cumplindo. Eso non quita de que o mellor sexa necesario facer unha serie de reformas. E, evidentemente, que o señor Feijóo sí que manifestou que se ese era o problema, que procederán ao seu cambio. Pero os cambios das normativas se fan, que afectan estatalmente, se afectan ao Congreso dos Diputados en Madrid, non aquí no Parlamento de Galicia. Eso, por un lado, cando lle falamos de territorial, nos parece delirante que unha normativa que vai afectar a todo o Estado español, a todos e cada un dos municipios que forman parte do noso territorio, que ustedes poñan nunha moción que o interlocutor co Estado español señan a Fegán, entende? Que iso é de traca mantraca, entende? Non, hombre, non é así, porque mira, se o diputado do Bloque Nacionalista Galego, o único que teñen, que antes non tiñan, formara parte, fora o vicepresidente do Estado español, ni siquiera aí debería de ser así. Vai afectar a todos e cada un dos concellos. Usted trae aquí os seus argumentos, que están moi ben para o Concello de sabe Dios donde, pero usted non fala de Fene. E ese é un gran problema. E máis, para unha persona como usted e os seus 5 compañeiros que están falando todo o tempo de territorialismos pequenos e cada vez se reduce máis. Pois, por favor, se falan de territorialismos, céntrense, que a vostedes lle gusta eso, en Fene e os veciños de Fene. E decía vostede, teño que agradecer o apoio do resto de concelleiros. Pois sí, mire, o Partido Popular non vai a votar a favor desto, simplemente por unha cuestión de orden e que nos parece increíble. Sabe por que non é competente a Xunta de Galicia, nin son que teñen que estar? Porque todas estas decisións adotaron no seo dos órganos da FEM, dos que representan a todos e cada un dos concellos de España. Ese órgano que está de interlocutor co goberno do noso país. Ese, principalmente, un dos primeiros motivos polo que o Partido Popular non vai apoiar esta moción, pero non vai a ir en contra, tampouco,
porque entendemos que a súa intención foi moi boa, facer política, pero no fondo nós tampouco queremos que os cartos dos veciños de Fene, aínda que con a lei Montoro non se irían para aí se non fora polo Goberno de España, pero de todas maneiras vamos a absternos no contido e nos acordos que se están a poñer. Algo de intervención? Mire, vamos a ver, vostede é capaz de meterse co apelido, ou como eu pronuncio, o apelido do presidente da Xunta, que é Feixó, a todos os efectos, aínda que lo teña como Feijón encastellanizado, castrapeado, como por desgracia están moitísimos dos apelidos dos galegos e das galegas. Eso é castrapeado. Feijón non existe en el dicionario. Existe Feixó, igual que Raxoi, e moitos outros apelidos que, desgraciadamente, desafortunadamente, están... Pero, en todo caso, o debate dunha moción onde nós propoñemos que se derogue unha lei onde o seu presidente Feixó está de acordo e que vostede me diga todo ese rollo para ao final decir que vostede non pensa en Fene. Mire, está equivocada, pero totalmente equivocada. E o único que quere é ocupar minutos de pleno parecendo que está falando de algo, pero desto en concreto non falo de nada. Pola lei, no momento do estado de alarma, nós non poderíamos gastar os remanentes deste Concello. Pola lei, os gastamos, se é necesario, por suposto. Outra. Mire, aínda de querer que o aplaudamos pola exposición que nos acaba de facer agora sobre os apelidos. Usted non é nadie, non é ninguén para decir como se apellida unha persona, e como lle costará no DNI será como se apellide, non? Digo eu. E o respeto non é a primeira vez que yo digo, eu creo que xa é a segunda ou a terceira vez. Pero, bueno, veo que a usted non lle entrou na cabeza. Dito isto, creo que coa súa intervención deixa bastante que desexar. Me alegra que dixer ahora mismo que por isto que ustedes fixeron uso do remanente de tesorería o que van a facer, me gusta que digan exactamente eso, precisamente polas decisións que tomaron durante o estado de emerxencia e despois do estado de emerxencia e con respecto ás distintas mocións que falaremos máis adiante. Mire, usted quere desprestixar a intervención dos distintos participantes aquí dicindo que a xente non ten idea. E usted está a repetir unha serie de cousas cando usted sabe perfectamente que pola lei Montoro o Concello de Fene podría usar perfectamente o remanente, porque este señor, sendo alcalde, quere que lle recorde a cantidade de obras que fixo co remanente de tesorería, quere que lle recorde, porque lle podo falar de asfaltados, de parques, alumbrados, etcétera, etcétera. Entonces, non venga contando usted aquí lo que a usted le interesa. Si ben é certo que os concellos que non cumplen con esa regla de gasto e a oferta pública de emprego, que a Concellería parece que tal, precisamente púdose cubrir así por cumplir a regra de gasto, por facer ben as contas. Vale, que existen concellos que non poden asumir isto pola lei Montoro? Pois precisamente, pois que se cambie. Que se cambie. Non existe problema ningún, pero non terxiverse a intervención e intente falar de Fene en algo que está englobando a todos e cada un dos concellos, porque en Fene a realidade é distinta. Se non hai máis intervencións, pasamos á votación neste punto número 5. Votos a favor, o 4, perdón. Votos en contra. Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 5. Aprobación, se procede da moción do Grupo Mixto Municipal sobre o referendo sobre o modelo de Estado e outros acordos complementarios. Paso a palabra a voceira do Grupo Mixto Esquerda Unida. Boa tarde a todas e a todos. Nos presentamos unha moción por un referendo sobre o modelo de Estado e outros acordos complementarios. O pasado 3 de agosto, a Casa Real comunicaba a intención do rei emérito Juan Carlos I de Borbón de abandonar o territorio do Estado español ante a polémica xerada polo que considera acontecementos pasados da súa vida privada. Episodios que deron lugar ao inicio de investigacións penais, primeiramente en Suíza e despois a iniciativa da Fiscalía do Tribunal Supremo Español debido á súa condición de aforado. O ex-xefe do Estado estaría presuntamente implicado en delitos de corrupción, branqueo de capitais e evasión fiscal continuada e de enormes dimensións, que só poden comprenderse pola práctica sistemática de amplos sectores do poder político, institucional e mediático de mirar cara a outro lado en todos os asuntos que teñen que ver coa Casa Real e a monarquía. Ao contrario do que esos sectores interesadamente nos queren facer crer, as actividades do rei emérito distan en moito de ser un caso puntual e privado.
A sucesión de acontecementos evidencia que a Casa Real acumula toda unha serie de actos ilícitos que sitúan a monarquía española moi lonxe do seu pretendido comportamento exemplar tan manido como falso. O caso Nós custoulle unha condena de prisión ao daquela Duque de Palma Iñaki Urdangarín por desvío de fondos públicos e fraude fiscal. O curmando exmonarca Álvaro de Orleáns actuou de testaferro e parece estar implicado no cobro de comisións multimillonarias pola venda do Banco Zaragozano. O propio Felipe VI figura como segundo beneficiario do patrimonio irregular amosado polo seu pai, sendo coñecedor, como mínimo, dende marzo de 2019. Ante estas circunstancias, o actual xefe do Estado, Felipe VI, permanece calado. Que a xefatura do Estado sexa un cargo hereditario, no que, ademais, os varóns gozan de prioridade na liña sucesoria, é unha anomalía democrática e un anacronismo feudal sobre o que a cidadanía nunca tivo opción de decidir. A monarquía é unha institución imposta polo franquismo tras case 40 anos de ditadura iniciada cun golpe de Estado á República. A experiencia amosa polas continuas inxerencias dos monarcas en cuestións políticas que a súa principal función é manter o statu quo herdado do franquismo, o inmobilismo e os privilexios da aristocracia e os poderes fáticos. O debate sobre o modelo do Estado é rapidamente cercenado. Calquera reforma ambiciosa do noso sistema de goberno, como a articulación territorial, a redistribución da riqueza, a radicalidade democrática ou a propia monarquía como institucional, choca coa existencia dunha Constitución española inamovible, blindada para estas cuestións, pero vulnerable a modificacións exprés como a do seu artigo 135 para priorizar o pago da débeda sobre a protección dos dereitos da cidadanía. A complicidade dos partidos dinásticos do réximen do 78 coa monarquía, incluindo a actual presidencia do Estado, resulta escandalosa. Non só se infantiliza a cidadanía, furtándolle a posibilidade de decidir sobre unha institución imposta pola vía das armas, senón que se colabora activamente na opacidade, a falta de transparencia e o mantemento dos privilexios de quen utilizou os recursos públicos e o ben común no seu propio beneficio. O Código Penal ofrece máis protección á Casa Real que a calquera outra institución ou cidadá a través do delito de inxurias á coroa. Pola contra, o Tribunal Europeo de Dereitos Humanos mantén unha liña xurisprudencial clara, en virtude da cal os ordenamentos xurídicos non poden outorgar unha protección especial e cualificada aos cargos e institucións que se consideren máis importantes, senón máis ben todo o contrario. O descrédito da monarquía xa se converteu nun clamor popular, porque pon en cuestión o propio funcionamento da democracia e da xusticia. Compre tomar medidas que permitan á cidadanía recuperar a confianza nas institucións e poderes públicos. Para todo eso, solicitamos do Pleno de FENE que se proceda aos seguintes acordos. Primeiro, exixir a celebración dun referendo no que a cidadanía decida sobre a continuidade da monarquía como depositaria da xefatura do Estado. Segundo, condenar a fuxida do rei emérito cando está a ser investigado pola Fiscalía do Tribunal Supremo. Terceiro, instar o Goberno do Estado e o Congreso a que inicien unha investigación parlamentaria polas accións realizadas por don Juan Carlos de Borbón dende o ano 2014, momento no que deixou de manter a súa condición de inviolabilidade xurídica. Cuarto, instar o Goberno do Estado a derogar o delito de inxurias ao rei e á Casa Real recollidos nos artigos 490.3 e 491 do Código Penal, igualando a protección penal da honra desta figura e institución coa do resto da cidadanía. Quinto, exixir, de probarse os delitos que se investigan, o reingreso ás arcas públicas do patrimonio adquirido ilegalmente polo rei emérito. E sexto, instar a todas as administracións, a comenzar polo Concello de Fene, a retirar calquera honra ou título honorífico que ostente Juan Carlos de Borbón. Nos entendemos que nos motivos está máis que xustificada. Hai cuestións que nos chaman a atención, porque entender que Juan Carlos de Borbón considere que estes feitos polos que agora se saleu a situación das más sexan acontecementos pasados da súa vida privada. Nos entendemos que cando alguén vive da cidadanía, a súa vida privada como que non existe, en todo caso menos cando está a cometer delitos que se traducen en roubo ao pobo español. En calquera caso, o tema dun cargo hereditario
tampouco é algo que sexa moi, bueno, non é, digamos, entendémolo como un que non, a ver, non son capaz de buscar a palabra. Entendemos que é hereditario, o pobo español non ten dereito a decidir e, ademais, estamos na situación de que os varóns gozan de prioridade, o sea, por un lado estamos loitando para equiparar igualdade no tema de homes e mulleres en todos os ámbitos, en todos os efectos da vida, e resulta que aquí solamente os homes poden acceder a ser reis, non? Bueno, nos gustaría que fose realmente a investigación que fose desde o minuto cero, non desde o momento que deixou de manter a súa condición de inviolabilidade. Pero, bueno, en calquera caso, antes estaba amparado, agora non está, e nos entendemos que hai motivos máis que suficientes para que, primeiro, facer un referéndum e, segundo, que este home sexa xulgado como corresponde e que devolva o roubado. Partido... Esperamos un... Vale. Partido... Sí, xa está. Moi breve, porque a propia moción caeu por o seu propio peso. A ver, a frivolidade da presentación dunha moción destas características é evidente. Se algo necesita este país ahora mismo non é a cuestionar o modelo de Estado, que era unhos froitos impresionantes desde a morte de Franco, se fixo unha transición exemplar e se conseguiu que o xefe de Estado encabezase a transición. O xefe de Estado que agora se cuestiona. Co cal, o último que agora mesmo necesita este país enteiro, España, é cuestionar o modelo de Estado. Vamos, nos parece unha frivolidade, unha falta un pouco de vista dos prioridades que ten os ciudadanos impresionante. E máis, o debate non está para nada na rúa, é dicir, unha cousa que se está facendo de forma completamente arbitraria. Dito isto, home, eu creo que isto de dar por feito certas cousas é un pouco frívolo. Nos, os aquí presentes, quero dicir, creo que os ciudadanos tamén, o sea, a maioría dos ciudadanos dan por feito que as cousas só ocurren cando unha sentencia judicial así o decide. Co cal, dar por feito determinadas cousas que solamente saen en algún medio de comunicación, darlle credibilidade a unha persoa concreta, sea onde sexa, non é porque non sexa española, senón porque sea onde sexa que diga unhas contas cousas a un medio de comunicación e que se transcriben, e iso valga máis que a palabra dun ex-xefe de Estado no noso país, nos parece tamén dunha frivolidade moi grande. Dito cal, nós, se hai algún tipo de responsabilidade, pois, obviamente, estamos de acordo que se depure. Ahora, aproveitar que está... Parece que iniciándose algún tipo de investigación para, así de golpe a porrazo, cuestionar o modelo de Estado, que, ademais, tantos froitos deu dende a morte de Franco, que é dicir, cunha transición exemplar e co perduramento do maior período democrático da historia de España, home, unha pena que traicione Esquerra Unida a memoria dun dos seus principais valedores na época da democracia. Eu creo que se botarían a chorar se vesen que Esquerra Unida encabeza unha moción desas características, sabendo que os líderes daquela, empezando por Carrillo, lle tiñan un gran afecto ao rei Juan Carlos e sempre reivindicaron hasta a súa morte o seu papel na transición. De feito, eu tratei, a nivel profesional e a nivel humano, con moitos comunistas que recoñecían o importante, moitísima xente de esquerra, de extrema esquerra, que recoñecían o papel importantísimo que xogou o actual xefe de Estado para que houvese unha democracia, xa non digamos no golpe de Estado. Co cal, cortar toda esa historia tan importante de España que ele encabezou porque haxa unha persoa que ande dicindo certas cosas por aí, nos parece unha auténtica frivolidade. É máis coa que está caendo. Eu creo que creemos que as prioridades son outras. A pandemia é moito máis importante. E isto non deixe de ser, aproveitando que hai unha investigación, me parece escandalosamente frívolo e, desde logo, unha irresponsabilidade absoluta. Simplemente dúas cousas. O tema, aparte desto, que é o central, o tema judicial, xa o dirá un tribunal, igual vostedes saben máis que os xueces, pero xa se verá nunha sentencia, que son os únicos que decidirán se houve algo ou non. E, por certo, ya claro que a prioridade de sexo, que efectivamente aparece na Constitución, unha cousa que se intentou cambiar varias veces, e hai un consenso absoluto de todos os partidos políticos. Pero
un presidente socialista, nin sequera o PP, deixou no aparcado porque se quería levar con outras cousas e non había consensos. E hai un consenso absoluto. E de todas formas, a próxima jefe de Estado vai ser unha muller. Non hai ningunha dúda, aínda que lle nacesen algún irmán. Co cal, ese problema na práctica, aínda que non se cambia na Constitución, está totalmente solventado. Co cal, é un pouco falar por falar, o que acaba de decir vostede que está mal, que esa prioridade por sexo, que se puso por unha cousa moi concreta, que vostede saberá, pero que na práctica, xa digo, a próxima xefe de Estado non quera ningunha dúda que será unha muller. E dito cal, insisto, por suposto, votaremos en contra, porque non ten nin pés nin cabeza a moción que vostede presenta. Partido Socialista non vai intervir? Sí. Bloque Nacionalista Galego? É curioso que, bueno, boa tarde a todos e a todas, é curioso que para o Partido Popular nunca sexa o momento de investigar as corrupcións. Está claro que é o partido delas. O BNG nunca estivo de acordo coa transición nin coas decisións que nese momento se tomaron, e menos que levara incluído un rei que ninguén votou. A monarquía en si mesma é un atraso, sobre todo agora que descubrimos que a vida do monarca era unha vida oscura e chea de unha vida pouco exemplar. Consideramos que é hora de investigar a fondo toda a corrupción da Casa Real e xulgar aos Borbóns polas súas actuacións con todas as consecuencias penais e políticas. Desde logo, o BNG si vai a votar a favor desta moción. Concelleiro Antón Uceda. Sí. Mire, voceira do Grupo Mixto, por máis que eu coincida con vostede en máis de 90% da súa exposición, sobre todo en canto ás demandas e, por suposto, de que calquer delito ou calquer indicio de delito de corrupción deberá ser investigado, tanto se é da Casa Real como se é de calquer outro partido político ou institución do Estado. Pero para o Partido Socialista ten feito declaracións o secretario xeral do Partido Socialista de España e o presidente do Goberno en canto a que para o Partido Socialista o pacto constitucional seguía vixente. Para este concelleiro tamén entende que o pacto constitucional que se traduciu nunha Constitución na que votaron maioritariamente todos os españoles, e o feito de que haya unha monarquía parlamentaria, e aí si é o único punto que me atrevo a correxirlle, non foi porque ninguén o impuxera polas armas, senón porque todos os españois votaron, e nesa votación saliu maioritariamente aprobada a Constitución do ano 78, que a que nos rige na actualidade. Por tanto, se ese punto non constara, eu non tería ningún problema en votar a favor, pero desde logo para min, igual que para o Partido Socialista a nivel federal, o pacto constitucional sigue vixente, o modelo de Estado que se votou, que votaron os españois coa Constitución do ano 78 sigue vixente e ademais, creo, estou convencido que se leva traducido nunha época de un importantísimo avance nas liberdades e na situación económica e no benestar dos cidadáns deste país. Concelleira de Esquerda Unida. Dúas cuestións. A min é que cando escoito que o jefe de Estado é a figura que mellor representou a transición, que quere que lle diga, señor Franco? Penso que ten que ler un pouquiño máis de historia, Penso que ten que ler un pouquiño máis de historia. É curioso que vostedes sempre falen, para vostedes nunca é momento de tratar vamos a chamar así, a corrupción, non me saía a palabra, a corrupción, nin da monarquía, nin dos partidos políticos, nin da Iglesia. Nunca teñen tempo para tratar esas tres cousas que son tan graves como a pandemia. Fíjese o que lle digo. Porque, mire, a cuestión que me fala vostede que lle preocupa a pandemia, claro que sí que nos preocupa a pandemia, pero mire que o que roubou o emérito, sabe canta xente podería comer? Vostede é consciente deso? Porque, mire, alguén que chega como xefe de Estado imposto a dedo e que ven pouco máis que con unha má diante e outra detrás, e despois ten
acumuladas contas en todos cantos bancos hai a nivel mundial, bueno, que quere que lle diga? De algún sitio sale, de traballar precisamente non foi, vale? Bueno, pues a conta de algo vive, evidentemente. Despois, vostede di que aquí é que lle estamos dando credibilidade a unha persoa, non sei que da prensa. Mire, eu aquí non falei nin da prensa, nin dixen que era unha persoa que acusaba. Eu non sei vostede que situacións pensa, nin que situacións quita. Eu aquí non falei nin de prensa que, digo que sí, que os medios de comunicación apoiaron sempre a Casa Real e taparon sempre as súas desfeitas. Eso está claro que sí, pero eu aquí non falei de que ninguén acusaba, ni de nada de nada. Vostede me fala de que un presidente socialista deixou aparcado o tema. Mire, eu estou en Esquerda Unida. O tema co Partido Socialista resolva vostede co Partido Socialista. Vale. E despois, bueno, me di unha cousa, mire, lle vou dicir, vostede me di que Carrillo lle tiña un gran afecto ao rei. Mire, lle vou dicir unha cousa, eu a vostede tamén lle teño afecto, pero non vou a estar con vostede no Partido Popular. E se mañá teño que asinar algo que permita que o Partido Popular desaparezca, o vou asinar, pero iso non quita que eu a vostede lle teña aprecio, Vamos a separar as cousas, vale? E despois, bueno, que vostede considere que o debate non está na rúa, bueno, pois eu non sei se vostede, o mellor é que a pandemia o colocou ou ubicou moito dentro da súa casa, pero, bueno, é un debate que sí que está na rúa. E fai moito tempo que se está pedindo un referéndum, vale? Para decidir se se quere monarquía ou república. E máis, mire, lle comento que en algún momento está en historia, en hemerotecas, en historia, que en algún momento non se quixo facer un referéndum por medo precisamente a que se votase fora a monarquía. Vale? Entón non me diga que non é un debate que está na rúa. Estamos falando de xente que rouba cartos e para o Partido Popular nunca é o momento de xulgar a corrupción en ningún ámbito. Vale? Rouba cartos e despois a protección que teñen. Mire, o propio rei emérito, eu recordo de salir nos famosos, como se chama, de Navidad, nos mítines eses que larga por Navidad, cando dixo, cando estaba na rúa, que iso tamén estuvo na rúa, non sei se vostedes o saben, estaba na rúa o do seu xenro, e dixo que todos os españois éramos iguales ante a lei. Mentira. Hai raperos que están na cárcel, e algún que escapou para non ir ao cárcere, vale, por chamarlles o que son, por decir que son ladróns e que son algunha palabriña máis que non vou utilizar aquí porque estamos no pleno, vale, pero quero dicir que están no cárcere por decir a verdad. Entonces non me diga, e se ademais a min a lei me ampara que vostede a mí non me poida insultar, vale, vostede a min non me pode insultar porque me protexe a lei, pero eu a vostede sí, e a mí non me vai a pasar nada, non me pode decir o señor emérito que todos somos iguais ante a lei. Mentira, vale, gozan dunha serie de privilexios nos que todo o mundo, ou a maior parte de determinados grupos políticos e de determinada prensa e determinados estamentos miran para outro lado, pero non miran así. Se a vostede lle falta pan e ten que roubala no súper, verdad que non? Entón, mire, está moi ben que vostedes non queiran meterse coa monarquía, eu o podo entender, porque é herdanza dos seus, vale? Pero non me diga que non é o momento, vale? Non me diga que non é o momento. Bueno, non sei se pasamos a... Bueno, unha intervención para non alongarnos en isto, porque terá que pechar a que presenta a moción.
Venezuela, Cuba, Corea, China, todo eso nunca van a investigar a ninguén, nunca. Eso é a diferencia. Co cal, ojalá se investigue. E privilegios, home, pero vostede renunciou algunha vez a alguén de Esquerra Unida aos privilegios que teñen como diputado? Mire, non me maren. Moitas gracias. Bueno, mire, eu... Bueno, perdón. Sí, só vou a rematar unha puntualización. De todo o que dixo, só vou facer... Eu xa non vou tamén por... Unha puntualización nada máis. Ningún tipo de contestación á intervención do portavoz, sí, neste caso do Partido Popular, xa non quero nin entrar, pero para rematar este debate unha puntualización só lle vou a facer. A que presenta a moción, por favor. Lle vou a decir que a intención de Esquerda Unida, e moito menos a miña, é traer unha moción para marealo nin a vostede nin aos seus compañeiros, nin compañeiras, vale? Eso o primeiro, vale? Para que quede claro tamén, que non poña na miña boca cousas que non dixe. Ben, e mire, de todo o que me dixo xa non vou entrar, porque a fin de contas, quero decir, non vamos a votar a tarde debatindo esta moción, que xa sabemos que na van a aprobar. Solamente lle vou a contestar a unha cousa. Vostede, se medio se o toma, bueno, en tono jocoso nos di que foi posto a dedo, pero si se votou na Constitución, claro que sí, perdón, se votou na Constitución, pero na Constitución o meteron con calzador, o te lo papas ou te lo papas. Mire, lle vou a recordar unha cousa, mire, lle vou a poñer un exemplo de algo que ocurriu aquí, o pouquiño de entrar eu, non sei o tempo que levaba. Recordo que se trouxo aquí, estaba vostede de concelleiro de Facenda, vale? E iso o recordarei toda a vida e yo vou a poñer como exemplo para que vexa que a veces hai que votar con nariz tapado, aínda que no meu caso a nivel personal non é a miña costumbre, pero bueno, eu lembro unha modificación de crédito que trouxo vostede para varias cousas das que os que estábamos aquí, que algúns somos os mesmos, lle pedimos que a trouxera en bloques separados porque de todas as cousas que vostede traía, nós non queríamos facer modificación de crédito para eso. Pero vostede nos colou polo medio unha modificación de crédito para servicios sociais. Claro, quen lle vai dicir que non? Entón, claro, colou. Pois co tema do emérito na Constitución é o mismo que a súa modificación de crédito. Vale? Nada máis. Vale? Nos la comemos con patatas. Creo que xa está debatido suficientemente. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por maioría absoluta. Perdón, dou a palabra á voceira do Partido Socialista. Creo que hai unha emenda que aceptada polo Partido Socialista, non sei se para evitar duplicidades de debates en dous puntos que son similares. A voceira do PSOE non sei se xa vai a presentar coa emenda ou se lle presenta despois a emenda, como ela decida. Hola. Como había dúas mocións que iban no mesmo consenso, as dúas mocións xuntáronse, entonces traxe o que sería a proposta de resolución a seguinte. O Pleno do Concello de Fene insta a Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional a que, primeiro, amosar o rexeitamento ao protocolo do COVID para o ensino aprobado pola Xunta de Galicia. Segundo, iniciar de forma inmediatamente reunións con representantes de profesorado e das familias do alumnado para acadar un documento consensuado que permita afrontar o desenvolvemento do curso 2020-2021 coas máximas garantías posibles nesta materia. Terceiro, se dote aos centros do profesorado e o personal suficiente para garantir unha actividade educativa correcta en calquera dos escenarios posibles que se poida dar así.
Encende o micro, por favor. Vale. Primeiro, amosar o resentimento ao protocolo do COVID para o ensino aprobado pola Xunta de Galicia. Segundo, apoiar as reivindicacións das asociacións de nais e pais do alumnado, abrindo a urxencia por parte da Xunta de Galicia un diálogo para poder resolver os problemas que impedirán o desenvolvemento do Plan Madruga dos comedores das actividades extraescolares no curso 2021. Instar á Consellería de Educación, Universidade de Formación Profesional, primeiro, a iniciar de forma inmediata reunións cos representantes do profesorado e das familias do alumnado para acadar un documento consensuado que permita afrontar o desenvolvemento do curso 2021 cas máximas garantías posibles. Segundo, dotar aos centros o profesorado e persoal suficiente para garantir unha actividade educativa decorreta en calquera dos escenarios posibles que se poida dar ao largo do próximo curso. Elaborar e financiar o plan extraordinario de limpeza e mantenimento dos colexios deste Concello derivado do COVID-19, asumindo a totalidade do sobrecuste. 4. Establecer unha reunión urxente ca FEGAM para valorar todos os recursos necesarios para o normal desenvolvemento do curso escolar, así como xerar unha dinámica de colaboración estable para que este cometido metres dure a situación extraordinaria. 5. Que os fondos extraordinarios do Goberno de España destinados á educación se negocien de maneira transparente con todos os sectores implicados. E 6. Dar traslado dos presentes acordos á Consellería de Educación, Universidade de Formación Profesional, ao presidente da Xunta de Galicia e aos grupos parlamentarios do Parlamento Galego. Bueno, esta emenda que é similar, que aporta 2 puntos máis á propia moción do Partido Socialista, foi unha emenda presentada polo BNG, damos palabras porque evitaremos con isto xa proceder ao debate do punto seguinte que o retiraríamos se sale para diante, lóxicamente. Partido Popular. Unha pregunta. Primeiro, é que non me quedou claro. Vai o Bloque Nacionalista Galego a retirar a seguinte moción? O Partido Socialista acepta esta emenda presentada polo BNG. Se sale para diante, lóxicamente, nós vamos a retirar a nosa, porque a proposta é conxunta cos puntos que inclui tamén o BNG. Inclúese 2 puntos do BNG na do Grupo Socialista. Partido Popular, alguna intervención? No. Esquerda Unida? Nada. Bloque Nacionalista Galego? Nada. Entón, procedemos a votar esta moción. Votos a favor da moción. A moción ou a emenda? A moción con esa emenda xa. Non, nos queremos intervir. Primeiro... Bueno, pois é o que estábamos comentando. Pero é o que che estaba preguntando. Aceptas a emenda e despois debatimos. Claro. Está aceptada e por eso empezamos... A ver, perdón un momento. Perdón, tranquilidade. Me deixan un momentiño, vamos a ver. A ver, estas dúas mocións levaron... Vamos a ver, permite un momentiño. Estas dúas mocións pasaron as dúas por comisión. Ou eu estou moi equivocada, usted, na primeira, cando fai a exhibición da moción, tamén nos terán que dar traslado a nós, por se temos que dir algo de emenda ou se queremos emendala. E despois debatiremos. Hasta ahora foi sempre así, disculpe, justo. Bueno, non sempre foi así, pero é así. Vale, entón, non sempre foi así. Pero, en principio, sí. Non, para máis, teñen vostedes a emenda aí desde o principio do pleno. Vale, correcto. A ver, ao mellor é que non se entregara, vale. Entón, teñen a do Partido Socialista, que no seu momento se debatiu en comisión, teñen a emenda que presenta o BNG e que o Partido Socialista acepta, por eso estou preguntando agora intervencións. Pois adiante, vale? Claro, acepta quen presenta a moción, pero quen presenta a emenda terá que presentala, e aquí non a presentou ninguén. Pero, bueno, dito isto, malo entendido, xa está ben. Bueno, leído esta proposta de acordo entre, a emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego, que é outra moción que levamos no seguinte punto do día, que entendemos que xa non vai a ser obxecto de debate, nos o que queremos primeiro decir é que nos gustaría facer unha pequena pregunta ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego.
E con esta pregunta, pois, faríamos a nosa intervención. A pregunta é moi clara. O Partido Socialista de FENE, o Grupo Mixto e o Bloque Nacionalista de FENE están de acordo cos fondos extraordinarios do Goberno de España? Non sei o que van a O decir último os voceiros, punto. non sei o que van a decir os voceiros, pero eu creo que aquí non se trata de pregunta-resposta, o que se trata é un debate dunha moción. Ustedes opinen e despois os que presentan a moción lle contestarán. Non preguntas, bueno, isto non é o cole para preguntas, eu creo que... Bueno, vale. Interveña vostede, faga as preguntas que queres, faga a súa intervención. E os voceiros dos demais grupos lle contestarán o que estimen oportuno.
tamén é culpa da Xunta. Perdone un momentiño. No, perdone un momentiño. De momento... No, sé que duele, Mire, non doen... As mentiras nunca doen. Es un momentito, hombre, que despois xa nos vamos... Llevo a facer unha aclaración, por favor. Llevo a facer unha aclaración. Estamos nunha moción con cousa concreta. Ten vostede un apartado, rogos e preguntas, para facer eso, porque se o que vai facer agora é pasar o repaso a rogos e preguntas e despois volve a preguntar o mesmo, despois é absurdo. Entón, por favor, céntrese vostede na moción. Mire, señor alcalde, usted non me ten que decir a min o que teño que contestar como argumentario nunha moción. No, señor Polo. Eso sería se vostedes foran todos. Señora Bertua, lle estou pedindo... Que me está retirando a palabra? Non lle estou retirando a palabra, lle estou pedindo que se centre no asunto que estamos debatindo. Se centre usted no asunto que estamos debatindo. Pero xa me estou centrando. Que ten que ver as praias cos colexios? Por favor, céntrese. Pois perdón, se non me deixa falar, digo, estas son as propostas que trae o Goberno de FENE do Partido Socialista do Bloque Nacionalista Galego. Que pensa facer coas escolas o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego de FENE? Que pensan facer? Teñen aí o comedor, unha galiña azul que lles está facendo un escrito para que limpien as zonas jardinais. Xa máis, nin gobernando o Partido Popular, nin gobernando este señor, nin gobernando Iván Puentes. Pasou eso, xa máis. Eso desde que están vostedes, que son unha morea de xente, 10, Dios me libre que foran 6, que non daban feito nada, vir o pleno levantar a man e traer estas mocións enlatadas, tirando das orellas a Xunta, que dígame vostede, que veñen perder o tempo, porque realmente con 42, 43, non sei, xa non sei, que veñen perder. Simplemente eso. Entón, en el mea culpa. E despois, o Concello de Fene ten unha obriga de cara á limpeza mentras non se transmite na FEGAN. Que está previsto por parte do Concello de Fene, do Bloque Nacionalista Galego, que ten a partida presupuestaria, e por parte do Partido Socialista, que hasta onde teño entendido, leva a Concellería de Servicios. A limpeza dos colexios é da Concellería de Servicios. Que teñen pensado facer entre os dous? Mentres non se acaban todos estes acordos. Van a invertir máis cartos, van a contratar máis personal, van a licitar, teñen un contrato de limpieza dos colexios. Gústalle estas intervencións? Porque estas son as intervencións que vamos a facer. Me parece todo moi bien, todo moi bien. O que sí que lle digo claro é que, como xa demostrou o noso presidente, o señor Feijóo, se algo non funciona, o vai a cambiar. Porque realmente o que non fai nada non se equivoca. Non se equivoca. Por iso vostedes non se equivocaron en ningún protocolo do COVID, porque nada fixeron. Pero este señor vai a rectificar e posiblemente tome a decisión máis acertada, pero se non a toma, vai a ser a máis acertada sempre asesorado, evidentemente. Entonces eu lles pregunto, e me parece moi ben, os protocolos son para cambialos, como todo. Se a vostedes non lle gusta o que lle escoitan, teñen un gran problema. O sea, enténdese, a usted, señor alcalde, me ten que dicir a mí o que ten que dicir e o concelleiro de Facenda e Urbanismo por detrás dicindo sí, e o alcalde o que che ten que dicir o que tens que facer. Non, señor, está usted moi engañado. Usted yo terá que dicir os 5 que acompañan. A mí, dende logo que non. Me poderá chamar ao orden. Pero desde aquí lle volvo a rogar que non vulnere os dereitos fundamentais destes 6 concelleiros, porque cando eu falo, lle volvo a repetir a todos e a todas. O que fala, antes, falaba nome dos 6 que estamos aquí, o señor Juan Franco. E esta señora fala nos nome dos 6 que estamos aquí. E cando fala o señor Gumesindo Galego, a señora Tamara, a señora Juana Barro e o señor Andrés Serantes falarán o nome dos 6. Vale? Entonces, usted non nos vai decir a nos o que temos que decir. Eu entendo que lle pode doer, entendo que lle pode molestar. Dito cual, o Partido Popular entende que esta moción está fora de lugar en todo o seu contido. Nos vámonos a abster porque realmente nos parece que todas as medidas que se adoten de cara ao comezo do curso escolar son boas e son positivas e todo o que suma e tal, nos parece sesgada no sentido de que o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego, se olvida, se esquece desos 93 millóns de euros que non sabemos nin cando van a vir e que lle obligan a un órgano como a Xunta de Galicia a negociar cos órganos representativos o seu destino, cando realmente quen fixa o seu destino vai ser o Estado. E despois, desde aquí, lle rogamos ao Goberno de Fene que, por favor, que se poña as pilas, que de momento, e hasta que non se cambie ese acordo FEGAN, o Concello de Fene ten unha responsabilidade moi grande con todos os nenos e as nenas, que eso nunca pasou neste Concello, cando gobernou o Partido Popular, e aí están as obras, a Xunqueira tamén para ver,
Todos os colexios. E a día de hoxe, bueno, por non decir, ainda non temos previsto nin os conserxes. Con eso lle digo todo. Entende? Entonces, non me fale usted de falta de personal, non me falen vostedes de que non existen cartos, porque así que existen, e díganme vostedes que plan teñen, porque polo que parece, nos escritos e que nos fan chegar os pais e algún equipo directivo dos distintos centros deste Concello, por parte do Concello, non existe resposta ninguna. A culpa é da Xunta e non existe previsión algunha de cara a asumir as responsabilidades que temos. Se lle molestou o tema das playas, o retiro. O resto que dixen é todo dos centros escolares e máis que me quedo moi corta. Perdón, representante de Esquerda Unida do Grupo Mixto, non vai intervir. Representante do Bloque Nacionalista Galego, despois volvemos a... É tan maravilloso o protocolo da Xunta de Galicia para os centros escolares que o primeiro día que empece o curso teñen unha folga convocada. É maravilloso, maravilloso. É unha cousa, é tremendo. Mire, desde que non hai ningún tipo de material nos colexios a día de hoxe, nin nos centros de educación infantil, e o digo porque o sei. A día de hoxe non hai ningún tipo de EPI para as traballadoras e traballadores. Ningún, nin máscaras, nin xel, nin medidas de seguridade. E iso ten que facer a Xunta de Galicia. A día de hoxe están intentando buscarse a vida polos propios centros solos, absolutamente solos. Non teñen axuda da Xunta para nada, para nada. Entonces, se teñen pensado facer unha folga o primeiro día do curso, imagínese que ben fixo as cousas o seu señor presidente Feixóo. Que ben o fixo salir na televisión antes das eleccións todos os días. Está desaparecido. Un desastre. Señora voceira do Partido Popular, un desastre. É normal que as familias estén preocupadas, é normal. Hai moitas cousas que quedan por facer, sí, e se farán, porque a Xunta de Galicia non fai o seu traballo. Partido Socialista. Bueno, parece que todos os males dos colexios son de fai 6 meses. A Xunta de Galicia cambia unhas ventanas no Colexio do Ramo e deixa parte do seu entorno sin facer. Debíalle dar vergonza á Xunta de Galicia facer o traballo que está facendo no Colexio do Ramo. Vostede, que leva moito máis tempo que nos aquí, debería saber como está, pero en toda a documentación que quedou en Obras e Servicios, casualmente non hai ningunha valoración desas ventanas, nin dese estado. Parece vostede que coñece moi ben o estado dos colexios, pero nós tamén. Podolle asegurar que sabemos como está cada un deles. Sabemos cales son as competencias da Xunta de Galicia e por iso traemos esta moción. Traemos esta moción porque a Xunta de Galicia non está a facer o seu traballo. Importa, lle ben pouco que os rapaces teñan que incorporarse á escola e non teñan as medidas de protección, nin os habitáculos, nin as aulas, nin este nada a día de hoxe feito para empezar o colexio o día 10. Parece mentira que vostede, que deixou tantos proxectos feitos, incluído entre eles o do tema do comedor, que tanto vostede pregunta, como tamén fai o seu traballo dentro da oposición e tamén revisa o que entra polo rexistro, é vostede conocedora de cal é a situación dese comedor. Vostede conocedora. Entón, como é conocedora, decirlle que se está traballando nel, pero que realmente, sí, todos os problemas que veñen derivados dese proxecto que vostede tanto alardea, igual tiña que volver a revisalo, vale? Entonces, o que non me gusta da súa intervención é que señale co dedo. A min, cando era pequena, sí, non me gustaba nada que me señalaran co dedo. Non me importa que vostede diga o que queira, sí, porque está no seu uso da palabra, pero non me señale co dedo. Non me señale co dedo. Non, señaloume co dedo. 1, 2 e 3 veces. Entonces, eu estou pedindo que non me volva a señalar co dedo. Eso primeiro, vale. Non me intimide co dedo. Eso primeiro. E o segundo, o traballo dos colexios, non se preocupe, estará feito para o día 10. Vostede preocúpese de como deixou. Preocúpalle moito tamén cal é o ritmo de traballo, pero igual tiña que se preguntar canto traballo seu quedou sin facer.
e canto traballo seu quedou sin tramitar. Esta moción ven aquí porque vai directamente ao señor Feijóo, que non está facendo o seu traballo. A ver si, recordándolle desde todos os concellos socialistas, sí, que estamos aquí, e como vostede di, que traemos mocións enlatada, vostede, a que presenta hoxe no pleno, tamén enlatada, super enlatada, ben comprimida. Entonces, vostede atende ao seu traballo, e non nos dé leccións de como xestionar, porque para muestra quedou un botón. Non sei se hai algunha intervención máis. Bueno, comezando polo tema da folga. Mire, simplemente isto. O tema da folga, estamos en Galicia, goberna o señor Feijóo, a folga está máis que asegurada. No resto das comunidades autónomas ve vostede, e ademais o din, é un exemplo, a xestión que está facendo Feijóo e a nivel escolar. Donde non gobierna el PP, non se preocupe que non va a haber ninguna huelga. Vale, non se preocupe. E tamén lle digo que hai que escuchar tamén a radio, pero a Radio Nacional, a que vean de toda España, que falan tamén que existe Extremadura, existe Alicante, non falan solamente hasta Pedrafita. Pois ali tamén che falan das reunións que existe ao lado, e o xente comparece, e os representantes dos distintos sindicatos comparecen e se reúnen cos consejeros de cada comunidade autónoma. Bueno, dito isto, vexo que vostedes, periódico, Radio Xeral e Televisión Nacional de España pouco contemplan. Bueno, dito isto, a folga non preocupa a un presidente que acaba de gañar con 42 diputados, que eso ten que doer, ai, Dios mío, ten que doer moitísimo. Mire, non é un exemplo máis, e precisamente despois da xestión da pandemia. E o tema das escolas non vai a ser unha excepción na xestión de Núñez Feijóo. Bueno, dito isto, decirlle, cando fala vostedes, hai unha diferencia entre vostedes e nós, entre vostede e eu. Eu non deixei feito ningún proxecto. Primeiro, porque eu non fago proxectos. Segundo, non sei se vostedes os están a facer agora, pero eu non os facía, sabe? Tampouco facía informes xurídicos. Eso primeiro. E o segundo, usted é a concelleira de servicios, correcto ou non? Eu non era a concelleira de servicios, porque usted me fala singular, sabe? Ni a concelleira de servicios, ni a concelleira de obras, co cual eu non lle pude deixar feito ningún proxecto, ni na miña área. Vale? Dito isto, lle digo, usted formou parte dunha votación o 5 de febreiro, se non me equivoco, do ano 2020, no que se votou unha moción que ustedes presentaran 15 días antes. Correcto ou non correcto? Cando me equivoque, vostede na intervención me corrixe, vale? En xaneiro presentaron ustedes a moción. De que proxecto falas? Estamos en setembro, o inicio do curso 2020-2021. De que fala vostede? Que leva gobernando desde o 5 de febreiro aquí? Faga os deberes, hombre, faga os deberes. E a usted lle acabo de facer unha pregunta clarísimamente. Que protocolo teñen ustedes a nivel limpeza? Porque, mire, a mí me parece moi ben o que está falando a concelleira, a voceira do Bloque Nacionalista Galego. É que o sei por pouca propia experiencia, porque a xunta tal. Pero, señora, lea os acordos, que os competencia para levar os xeles e todo eso é competencia dos centros escolares. Para eso teñen as súas dotacións. Vale, eso por un lado. Pero tamén lle digo a usted, usted que forma parte do goberno, que ten ao lado o concelleiro de Facenda, faga unha partida para levarlle o xel hidroalcohólico a todos os centros escolares de Fene. Que problema teñen ustedes? Ustedes que no medio do COVID tiraron dunha lista que estaba caducada, que non lle esteblou o pulso, ustedes que levantaron un informe de reparación para pagarlle un carné a un traballador collido a dedo. Que problema teñen ustedes para coller os cartos, por moito que seña competencia da Xunta, que non o é, é competencia dos centros educativos. Axúdenlle os centros educativos, lévenlle o material. Toda a vida, os alcaldes deste concello colaboraron cos centros educativos fora das súas competencias, gobernando na Xunta de Galicia Pérez Touriño ou gobernando o Partido Popular de Fraga de Núñez Feijóo. Toda a vida. Que problema teñen vostedes agora? Por que non quere axudar os centros educativos? Con que non é súa competencia. Pero a min o que me preocupa é o que é competencia deste goberno, do Partido Socialista do Bloque Nacionalista de Fene. Que protocolo COVID de limpeza teñen vostedes? Porque aparte de que hai que axudar os que temos aquí ao lado, aparte de todo eso, é que é obligación deste Concello. Ni lo sabemos, ni lo conocemos, ni tenemos ni idea. Y no me diga usted que la moción que viene después es enlatada comprimida, porque son 5 folios. Enlatada larga. Entonces non me desprestixe. Eso por un lado. Despois, por favor, teñen que ter un pouquiño de tal. Unha directora, os escritos dos pais, por favor, que na vida
Unha directora dunha escola infantil tuvo que presentar por escrito dicindo, por favor, teñen empresas privadas contratadas sen contrato. Teñen personal, mas non pode ser. Sale listas todos os días. Por favor. Eu non me vou a meter na súa xestión, pero sí que podo protestar dos distintos traballadores. Onte entraba un escrito dun pai, dunha escola deste centro. Me va a decir que ese pai era de Ferrol. Non, é un pai que leva un neno aquí e lle presentou un escrito en nombre de todo o colectivo. Lles presentou a ustedes o Bloque Nacionalista e o Partido Socialista. E iso usted o sabe. E sabe que lle vou a decir? Que o Partido Popular vai a cambiar o sentido do voto. Vai a cambiar o sentido do voto e vai a votar en contra, porque vostedes non se merecen nin a nosa abstención. Porque son dunha maneira que veñen aquí a soltarnos unha chapa que por encima está totalmente equívoca, non asumen ni sus competencias, porque que me veñen a dicir que competencia da Xunta, poñer, limpar os centros, ou poñer o xel e que xa mandalle traca, porque igual vostedes por eso non iban a limpar nin poñen o xel. O Partido Popular vai a votar en contra e tranquilamente, sí que decirlle que confiamos en que o protocolo da Xunta sexa o mellor e se non é o mellor, se vai a cambiar para que o sexa. Pero, por favor, desde aquí, os 6 concelleiros do Partido Popular, lle pedimos ao Goberno Municipal de Fene que, por favor, faga os seus deberes. Que non se preocupe, que nós, onde tiramos que tirar das orellas ao Partido Popular, o vamos a facer. Pero, neste sentido, o Partido Popular vai a votar en contra. Esquerda Unida, algunha intervención? Bloque Nacionalista Galego? Sí. Só aos fascistas lle molesta o que vota o povo e a nós non. Non, é porque di que nos molesta. Ah, vale, pois antes de reírse, se se ríe Rocío, nos reímos, se non nos reímos, correcto. Pois eso, só os fascistas lle molesta o que vota o povo. A nós non nos molesta para nada. O seu señor presidente gañou, mira que bien para vostedes. Mira que bien para vostedes. Mire, protocolo COVID en este concello desde o minuto cero. Moito se leva traballado, pero moito, moitísimo, yo podo asegurar, En este concello, moito. Varios protocolos. Se cambiaron cada vez que se cambiaban os estados de alarma. Vale? Entonces, non nos vai a dar vostede leccións de que se houve protocolo ou non. Que vostede non se preocupara de se o sabía ou non é cousa súa. Estuvo 3 meses desaparecida, o cal me parece normal. Había que estar confinados e confinadas, correcto. Nós estábamos traballando. En este concello se traballou moitísimo. Mire, protocolo de limpeza, sí, lle corresponde á concelleira, pero, mire, protocolo de limpeza sí que hai. Claro que mandou unha atenta carta ao señor da Consellería e dixo, bueno, vayan vostedes poñendo 1/3 si poden de limpeza polas mañás. Cartos, 0, ningún. Entonces non se preocupe que os centros o día 10 van ter limpeza pola mañá e limpeza pola tarde. Xa se preocupou este goberno de que sexa así. É a súa obligación? É a nosa obligación? Sí, bueno, está feito. Vostede di que vostede se contradí todo o tempo. Porque primeiro di, miren a Alicante, e despois Fene. Ou Fene, ou Alicante. Cada vez que fala se contradí un pouco. Primeiro era, céntrense en Fene, a ver se escoitan o Nacional de Alicante. Oye, chica, pois mira, nos Fene. O do material, eu lle podo asegurar que sí que ten obligación. Sabe por qué? Porque agora a Xunta está chamando aos concellos para decir que material sobrou do día das eleccións porque o necesitan para levar aos coles. Manda narices. Hoxe piden o material que sobrou do día das eleccións porque necesitan para levar aos coles. Quere decir que 0 patatero ten o presidente da Xunta en previsión. E como a vostede lle gusta moito falar de escritos, vamos falar dos escritos dos traballadores que temos sin responder por parte do Partido Popular de acoso. Eso quedou sin resolver por parte do seu mandato. Igual hai un escrito de que se corta a erva, pode ser, pero e a erva se vai cortar. Este escrito dos traballadores que a denunciaron por rexistro ao Partido Popular, ao goberno do Partido Popular, ao goberno do Partido Popular que meteron por rexistro, está sin resolver. Partido Socialista ten
Si quere facer algunha intervención máis. Non. Ojito, ¿quién? Ojito, ¿quién me amenazó? Denunciaron ao goberno. Non se preocupe, retiro se me entendeu mal. A denuncia que meteron por rexistro o Partido Popular. Si me equivoquei... Xa está claro. Vale, Xa está claro. Retiro, se vostede me entendeu mal. Non lle entendo, cando falo eu, fala vostede. Lle deixo falar. Vamos a ver, me perdone. A ver, se xa está debate pechado, teria que pechar o Partido Socialista. Non sei se quere facer algunha outra intervención. Non, queda claro. O que di ela do tema de cortar a erva está cortada desde fai non sei canto tempo. Bueno, pois, se non hai, por favor, se non hai máis intervencións, se non hai máis intervencións, e o Partido Socialista non... Pasamos a votación, entón? Pasamos, entón, a votación, se non máis intervencións. Votos a favor da moción? 11. Votos en contra? 6. Apróbase a moción por maioría absoluta. Ao aprobarse esta moción, coa enmenda, en este caso o Bloque Nacionalista Galego retira o punto número 7, se retira da orde do día, entón. Pasamos ao punto número 8, previa ratificación da súa inclusión na orde do día, aprobación se procede da moción do Grupo Municipal do PP para instar o Goberno de España a non apropiarse dos recursos das entidades locais. Se lles parece, procedemos primeiro á votación da inclusión. Sí, claro, hai que votar a inclusión. Non é urxencia, é inclusión solo, por eso non hai que justificar, digo eu. Votos a favor da inclusión do punto. Apróbase por unanimidade. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Bueno, con esta moción no debate do segundo punto da aprobación da moción do Grupo do BNG relativa á utilización dos fondos municipais xa facíamos un pouco mención o contido desta. Nós non vimos máis que reiterar o Partido Popular esa moción que presentábamos no mes de agosto e que o único fin que ten é rexeitar este chantaxe que se está a producir por parte do Goberno de España para apropiarse de todos os cartos dos veciños e as veciñas de Fene. Queremos recordar que Fene é un concello que está saneado, un concello que cumple a regla de gasto. Queremos recordar que gracias a cumplir a regla do gasto no ano 2019 puderonse facer, e a día de hoxe poderíanse facer tanto oferta pública de emprego que aprobou o anterior Goberno de Gubersindo Galego como a innumerables obras que se fixeron co cargo a superávit e a cargo remanente, pois desta maneira, con este acordo que pretende o Goberno de España, pois non se van poder facer. Nós o que pedíamos no anterior pleno era o apoio principalmente do Bloque Nacionalista Galego. Entendemos que o Partido Socialista pode estar nunha situación complicada, aunque na anterior moción votou a favor, co cual entendemos que neste caso tampouco terá problema en apoiala. Nós o que queremos é que se volvan a negociar os acordos no seo do FEM, do organismo que representa a todos e cada un dos concellos do goberno do territorio español, entre eles o de Fene, que pertenece a España, que é o seo onde se ten que negociar. Existe unha serie de propostas de acordo que ven o apoio expreso do Concello de Fene ao recurso de inconstitucionalidade que presentou o Grupo Popular no Congreso dos Deputados, que presentará contra o Real Decreto Lei 27/2020 para defender os intereses de todas as entidades locais e aforros de todos os veciños e as veciñas. Isto ven porque o día que se debateu no Pleno, ese mesmo día, saliu publicado, o día seguinte saliu publicado no BOE o acordo adoptado polo Goberno de España. O fondo, rexeitamento deste Concello ao procedimento negociador co Goberno de España mativo coa FEM para acadar un acordo que dera unha apariencia de apoio unánimo das entidades locales ao Real Decreto Lei 27/2020. Todos somos coñecedores de que ese acordo que se aprobou pois solamente foi negociado con Esquerda Unida Podemos, Izquierda Unida Podemos no seo da FEM, excluindo o resto das forzas políticas con representación en dita institución. Tamén solicitar aos órganos competentes da FEM a reprobación do seu presidente, Abel Carballero, que queremos que recordar que o Partido Popular, tamén xunto aos PECAT, votou en contra dese acordo, igual que Ciudadanos, pero tamén é certo
que Podemos abstívose e o voto de calidade de Abel Caballero foi o que motivou este acordo. Por eso se pide a súa reprobación por non transmitir coa debida dilixencia ni transparencia a información axeitada sobre as negociacións co Ministerio de Facenda e o resto dos membros dos órganos de goberno da institución, non defender os intereses das entidades locais como está obrigado a facer por razón de seu cargo. Recordamos que neste caso fixo simplemente por intereses políticos do Partido Socialista, provocar con esta atitude que por primeira vez na historia da FEM se rompa o consenso histórico que adoitaban a presidir os acordos deste organismo. E o profundo rexeitamento deste Concello a calquera medida do Goberno de España tendente a apropiarse dos aforros acumulados pola venciñanza aos municipios españois, tanto de forma directa como vía suscripción de préstamos das entidades locais ao Estado para devolver a longo prazo. Respetar e garantir a autonomía que a Constitución española e as leis outorgan ás entidades locais para a xestión dos seus recursos, para a xestión do diñeiro público e que de todos e cada un dos españois nun goberno en concreto. Cando nos referimos a este punto, pois tamén entendemos que sería o Congreso dos Diputados o que sería competente para a derogación do chamado Lei Montoro, a Lei de Estabilidade Presupuestaria, sempre que se respeten as garantías que a autonomía e a Constitución española lles outorga, como decíamos, a todos os distintos concellos. Atender as demandas das entidades locais para que poidan dispoñer do 100% dos seus remanentes de tesorería para a loita contra os negativos efectos do COVID-19, levando a cabo a tal efecto as modificacións legais que resulten pertinentes, que en todo caso serán validadas polo Congreso dos Diputados ou os órganos do Goberno da FEM, e que o Ministerio de Facenda cumpra coa totalidade do acordo consensuado por todas as forzas políticas, incluído o Partido Socialista, no seo da Federación Española de Municipios e Provincias. Dar traslado a este acordo á Presidencia do Goberno, Ministerio de Facenda, Ministerio de Política Territorial e Función Pública aos portavoces de grupos políticos do Congreso, Senado, Parlamento de Galicia e Xunta de Goberno FEM. Estes son os acordos que se traen nesta moción. Nos entendemos que votar en contra desto, nos antes votamos en contra dunha moción porque estamos a favor do protocolo da Xunta. Estamos a favor. O Partido Popular sin complexos, os que estamos aquí a favor do protocolo da Xunta. Votar en contra desta moción é estar a favor da apropiación dos recursos que todos os veciños e as veciñas de Fene aforraron e os distintos gobernos. Por eso, neste sentido, solicitamos ao resto de formacións políticas que fagan un acto de contrición e que se non poden apoiala porque vai suscrita polo Partido Popular, que por favor se absteñan, porque eu creo, e yo pedíamos ao concelleiro de Facenda no anterior pleno, como representante de todo o Bloque Nacionalista Galego, por favor, non deixe que o remanente, nin os gastos dos veciños e as veciñas, pois que se vayan para o Estado, con chantaxes, nin con préstamos, nin nada, porque Fene cumple. Entonces, en Fene ten que seguir a mesma norma e poder dispoñer dela con total seguridade. Ben, Partido Socialista, algunha intervención? Esquerda Unida? Grupo Mixto? Non. BNG? Bueno, nós vamos votar en contra, xa yo digo, porque despois de varios folios de argumentación e despois de varios puntos de proposta de resolución para omitir o que falamos, por non repetir o debate, para omitir o que falamos antes. Que o problema de fondo é que hai unha lei de 2012 que non entendo por que o Partido Socialista non se atreve a leválo ao Congreso dos Diputados, pero unha pregunta que habrá que facerlle no Congreso ao Partido Socialista. E modificar, como mínimo modificar o bloque directamente a suprimiría, porque podríamos estar coas leis anteriores que eran perfectamente válidas polas que se rexían os concellos, non se tiñan as intervencións e as tesourerías absolutamente traballando para trasladar datos aos ministerios e facendo uns exercicios absolutamente ao servizo de unha estabilidade orzamentaria que casualmente a cumplimos os concellos e non as cumplen as outras administracións, empezando por o propio Goberno do Estado, que así está como está as arcas do Estado. Entón, eu vexo que o Partido Socialista, con o Goberno, non o Partido Socialista, o Goberno, en concreto o Ministerio de Hacienda, o que fai é buscar unha trécola, porque é unha trécola, para poder facilitar o gasto dos remanentes sin pasar polo Congreso dos Diputados. E nós estamos en contra de pasar por esa trécola. Nos o que decimos é que non lle temos que dar os cartos ao Goberno
para que nos los devolva y que además nos premie, y en eso estamos radicalmente en contra, que además premie a aqueles que aforraron, e es que por a súa situación xeográfica, histórica, política, etc., non puderon aforrar, ese xa non teñen dereito a recibir ese premio dos 5.000 millóns a repartir. Entón, a nos non nos parece unha trécola, é dicir, unha medida así un pouco de trampilla, que eso vale como anexo de lei ómnibus que vai nos orzamentos do Estado, unha cousa así que a veces se colan, pero non nos vale para algo tan importante como son os remanentes e os superávis de todos os concellos de todo o Estado. Aí o que hai que facer é entrar no fondo da cuestión, derogar o que propuxemos nós na nosa moción, derogar a lei Montoro, deixarse de eufemismos, de inconstitucionalidades, se iso además saben vostedes que vai para non sei cuándo, quer dizer que iso tarda moitísimo, acabase antes indo ao grao, e o grao é derogar a lei Montoro e facilitar, por suposto, a interlocución entre as distintas administracións, empezando polo propio Ministerio, para falar de financiamento local, para falar das características propias de todos os concellos e para nós, en concreto, dos concellos galegos. Partido Popular. Mire, solamente unha cousa. O mellor o Partido Socialista non deroga a lei de estabilidade porque lle pediu Feijóo, pode ser. Dito isto, a ver, o remanente, cando un concello cumpla a regla de gasto, e agora mesmo que temos esta lei en vigor e que non está derogada, porque precisamente o Goberno do Estado español non a quere derogar, porque ten os apoios, ten os votos, etc., ou porque o mellor ainda vai facer uso dela, debido a que nos avecina. Dito isto, dicirlle, no remanente de tesorería, o Concello de Fene pode usar ese remanente de tesorería, o pode usar para facer obras. Pode facer obras de saneamento, pode facer obras, acabar co saneamento que existe no Concello, pode hacer obras de abastecemento. Por exemplo, que era un tema moi recurrente cando se estaba na oposición por parte da Concelleira de Obras, o tema da auga de Magalofes, a compra do terreo. Eso se pode facer co remanente de tesorería. Tamén se permiten facer alumbrados, permítese facer outro tipo de obras, etc., etc. Ustedes utilicen ese remanente que nos lle deixamos na nosa xestión e despois, cos cartos presupuestarios, cos cartos, coa liquidez, cos 11 millóns e pico de euros que existen no orzamento, bueno, neste caso, un orzamento de 15 millóns de euros, úseno para paliar o COVID, para darlle axudas aos autónomos, para comprar distintos medios. E que o teñen moi fácil. Non se queden paralizados. O teñen moi fácil, porque, mire, ustedes son 6, non somos 6, somos 12. A concelleira de Esquerda Unida, eu creo que coa súa proposta non vai ter problema. Digo, é que non teñen problema ninguna. Nós, o Partido Popular, sempre o vamos a apoiar no tema das obras. Podemos considerar que hai que facelas nun sitio e que hai que facer outras. Obras son amores, que non buenas razones. E nós, nese sentido, sempre vai a ter o noso voto. Sempre, se non é a favor, o mellor unha abstención, en contra non. Entendo que ustedes duden, porque sí que vostedes votaron en contra en diversas ocasións. Pero o Partido Popular de Fene non. O Partido Popular de Fene sempre apoiou unha obra. E eu quero recordar, salvo os 500.000 euros que se foron meter debaixo da autopista ali en Vilanova, perdón, sí, subindo o Pasillo Obre. Nese sentido, non existe problema. Contas saneadas, regla do teito de gasto cumplido. Utilíceno para as obras, saneamento, abastecemento, as obras básicas, para que cada vez os veciños teñan mellor calidade neste concello. Pero ahora que sí, que me diga vostede que non apoia esta moción precisamente e que é incapaz de absterse os 6 concelleiros, o alcalde, os 5 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego que señan incapaces de absterse porque non inclúe esa derogación, é o único que quero que os cartos que aforraron todos os nosos veciños neste concello en Fene se queden en Fene. En ese sentido, por eso lles volvo a rogar, como naquel momento, que, por favor, fagan todo o posible para que esta moción salga adiante. Non sei se hai algunha outra intervención. Non hai ninguna, entonces xa pechou o Partido Popular. Procedemos á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Non se aproba, se rechaza a moción. Pasamos ao punto número 9, previa ratificación da súa inclusión na orde do día. A aprobación se procede da proposta da alcaldía de prórroga de contrato de xestión do Servicio de Axuda no Fogar do Concello de Fene, expediente 2020/G/224,
Vale. Disculpamos ao concelleiro Antón Noceda que ten que sair ahora. Estamos comentando expediente 2020 G06-224-C4/1. Procedemos primeiro á votación da inclusión, se vos parece, e despois a secretaria procederá a dar lectura. Votos a favor da súa inclusión. Apróbase por unanimidade. Carmen, por favor. O 1/8/2019, o Pleno do Concello acordou adxudicar o contrato de xestión de servizo público de axuda no fogar do Concello de Fene a Atendo Calidade SL ao presentar a mellor oferta segundo os criterios de valoración establecidos nos pregos. O 4/9/2019 formalizouse o contrato. A cláusula cuarta do contrato establece a duración do contrato é dun ano, prorrogable por acordo expreso do órgano de contratación por un ano máis, entrando en vigor o día seguinte da súa asinatura. O 4/9/2020 cumpre o primeiro ano do contrato, tendo en conta a necesidade do Concello de Fene de continuar ofrecendo un servicio de axuda a domicilio ás persoas que o precisan, co obxectivo de promover a súa independencia e autonomía persoal, e a finalidade de lograr o mantenimento destas persoas na súa propia contorna e mellorar a súa calidade de vida, esta alcaldía considera oportuno propoñer ao Pleno, como órgano de contratación deste contrato, a aprobación da prórroga por un ano máis nas mesmas condicións que o actual contrato, co obxectivo de asegurar a continuidade do servizo desde a finalización do actual 4 de setembro de 2020. Consta no expediente escrito do contratista de data 27/8/2020, a través do cal manifesta a súa vontade de continuar coa prestación do servicio durante o período de prórroga estipulado. Tendo en conta o anterior, esta alcaldía propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a prórroga do contrato vixente de xestión de servizo de axuda no fogar do Concello de Fene por un prazo dun ano, de conformidade co establecido no prego de cláusulas administrativas que rexe o contrato. Segundo, notificar ao contratista a aprobación da prórroga con indicación dos recursos pertinentes. Terceiro, dar traslado do acordo adoptado á intervención municipal. Bueno, como ben leu a secretaria, trátase de votar precisamente a ampliación dese contrato que había dun ano máis un ano, que esta prórroga, pois, bueno, o órgano competente para aprobar a prórroga é o Pleno. Non sei se hai algunha intervención. Se non hai ninguna intervención, procedemos á votación. Votos a favor. No, 10. Votos en contra. Abstencións. 6. Apróbase por maioría absoluta. Pasamos ao punto número 10. Previa a ratificación da súa inclusión na orde do día, a aprobación se procede da moción do Grupo Municipal Socialista en relación coa atención primaria de saúde que se está a desenvolver de maneira telefónica na actualidade en Fene. Igual que as dúas anteriores, debemos de ratificar a inclusión na orde do día. Procedemos á votación da súa inclusión. Votos a favor da inclusión na orde do día. 16. Apróbase por unanimidade. Doi a palabra á voceira do Partido Socialista. O que se busca con esta moción é instar ao Goberno da Xunta de Galicia a que se proceda á reapertura do Centro Médico de Maniños e se realice en dito centro as obras de adaptación necesaria para ofrecer o servicio de calidade. Exixir que o paciente sexa o eixe principal do sistema e que todo vire en torno ao usuario. Para iso é necesario desenvolver unha atención primaria que teña como alirces fundamentais un equipo multidisciplinar, que aporten diferentes especialidades e que nos permiten aumentar a oferta que poida converter nunha atención integral. Se implementen un sistema de captura de chamadas para poder devolvelas e garantir así a atención dos usuarios e se normalice a atención nas consultas presenciais onde o médico departía co paciente cara a cara. A atención que se está recibindo agora no centro que temos aquí en Fene, de atención primaria de saúde, é bastante deficiente. Os usuarios teñen que esperar un montón de días para que se lle escolla o teléfono e outro montón de días para que se lle atenda.
E todos os atendementos que está facendo están sendo a través de o teléfono, con todo o que con eso conleva de non ter acceso ao que sería a realidade do paciente. Por todo eso, nos levamos esta moción para que se inste a Xunta de Galicia para que, tanto na súa campaña promoveu a sanidade pública, pois nos rogamos que realmente si o faga e, sobre todo, que o faga aquí en Fene. Bien. Palabras. Partido Popular. Bueno, na moción se fala de Fene e na proposta de resolución pois nos gustaría que se puidese incluir un pouco máis, pois polo menos para darlle un pouco de apoio, porque se os dice que se fala dos problemas que se están a sufrir no centro de asistencial ambulatorio do noso concello, que eu creo que está sendo adoptado, non sei se é distinto a outros concellos, pero realmente nos temos que preocupar polo noso. Creo que esa atención presencial é o propio médico o que considera se a ten que dar ou non. En canto ás atencións telefónicas, pois creo que se están a dar as citas pois dentro duns criterios médicos que se adoptaron xa non solamente a nivel da Comunidade Autónoma de Galicia, senón que cada centro sanitario pois tamén ten as súas competencias e dentro da propia xerencia. O mellor tamén aquí o que se podería instar é o propio xerente de Ferrolterra, porque o mellor tamén ten algo que ver na organización e nas quendas que están a asistir no ambulatorio, pois polo menos o tema das entradas, das salidas, das asistencias, completar un pouco nese sentido. En canto ao Centro Médico de Maniños, creo que se están a realizar ahora mesmo as obras por parte da Xunta de Galicia para que se poida cumplir o COVID ali e que unha vez que empece a funcionar, pois que estén rematadas, pois comenzará a funcionar. Nos, en este sentido, vamos a absternos na votación desta moción, da proposta de resolución. Pero, bueno, no debate falase de Fene, nos parece acertado que se fale de Fene e que se podría poñer algo aquí no centro, aparte de Maniños, falar do centro ambulatorio do Tarrío, se se pode introducir en algún momento. Incluso que seña o principal coñecedor o xerente da área, porque é o máis directo e o que se encarga da organización dos centros ambulatorios que están aquí. Sí, bueno, o tema... Sí, perdona, en principio terá que decir o Partido Socialista se acepta a emenda. Nosotros, bueno... Realmente a moción ten un fin, ese fin centrarse no Centro Médico de Maniños, primeiro porque non está funcionando, segundo porque todos os residentes cercanos a Maniños teñen que vir a Fene e non se lles está atendendo e non se lles está dando unha atención de calidade. Vostede fala e refírese ao xefe de área e que desde o Concello, o que está aí a súa beira, tamén estuvo con nós nunha reunión de portavoces que tuvemos, ese xerente trasladounos todo isto que estamos recollendo nesta moción. Eu penso que realmente está todo ben claro que a culpa non é do que leva a xerencia da área sanitaria, a culpa é do Goberno da Xunta de Galicia, obviamente. Entonces, aquí, por un lado, estaría instar ao Goberno, sí, así o poñemos e o facemos chegar no que sería a nosa moción, o que queremos é que realmente se faga atención aos nosos veciños dunha maneira que garante a calidade. Non se está tendo garantía. E cal é a diferencia do trato que se está levando a cabo nas urxencias da residencia e por que non se atende aquí o que serían os pacientes? Entón, realmente o que se está pedindo é que se faga ese traballo, que se dé esa sanidade e que se dé esa atención sanitaria primaria, que é un dereito que todos temos, e que realmente se atenda e se colla o teléfono. Non se está nin collendo o teléfono nin se está atendendo. Eso non é culpa do xerente da área sanitaria desta zona. É un protocolo que ven derivado da Xunta e que realmente eso é o que se está implantando. Entonces, obviamente,
Creo que a moción está sumamente clara, que recolle cada un dos puntos que nós queremos facer chegar e que o que vostede está dicindo está incluído nela. Esquerda Unida, Grupo Mixto, ¿no? BNG. Só unha intervención. É a segunda. Podo? Para nós está correcta porque non se exclúe o Centro de Saúde de Tarrío e entendemos que este daqui, do centro, bueno, daqui de Tarrío, está totalmente saturado, non se cubren vacacións, nin se cubren baixas, ata 17 días de espera para unha consulta telefónica. Bueno, polo tanto, sí, estamos a favor desta moción e nos parece que é apropiada. De todas maneiras, a voceira do Partido Popular, esa emenda que di, igual era interesante a que di ao xefe territorial da área sanitaria. Estaba dicindo vostede? Darle traslado, sí, claro. Partido Popular. Mire, nos, en primeiro lugar, falamos do xerente territorial. Decía vostede, a voceira do Grupo Municipal Socialista, no sentido de que o responsable era o goberno, pero é que o xerente territorial da área de Ferrol é o goberno. O sea, está aí, cando cambien o goberno posiblemente non este, ou sí, non é un posto de funcionario. Eso quería preguntar. Dito isto, disculpe, despois me contesta, se non lle importa. Dito isto, creemos que a organización e os turnos e as quendas son un pouco establecidos simplemente, decíamos, por axilidade. Nós tamén queremos que os veciños de Fene teñan unha boa atención sanitaria. E máis, cando sabemos que existen os medios. Porque se non existiran, teríamos que ir a pedilos ou poñelos. Existen os medios. O mellor, tamén existe un problema de organización. Bueno, en canto ao Centro de Saúde do Tarrío, decían que non querían que se tiña que incluir. Hombre, o tema das chamadas e todo eso estás a producir no centro ambulatorio do Tarrío. Que sí, que se incluíra o centro de saúde do Tarrío. Non o excluye a moción, quero decir. O que dixen... Disculpe, o que dixen eu é que non o exclúe, non... Entendín. Veo ben que non se inclúa. Mire, nós o que queremos é que, como decíamos antes, que todos teñamos unha boa atención, porque nós tamén somos veciños deste concello e queremos que tamén nos atendan ben as nosas familias e os nosos veciños. En canto ao centro de saúde, cando estaba pechado, se nos dera conta neste pleno por parte do señor alcalde, no primeiro pleno que tuvemos aquí personalmente. O que sí que podemos decir é que se están a parecer facendo unhas obras, que xa se nos dera conta por parte do alcalde, que decidiran pechalo polo tema do COVID, que era mellor que estuveran todos reunidos aquí, establecendo as quendas, etcétera, etcétera. E agora están a facer esas obras que estaban demandadas e que vai a volver a reabrir sen ningún tipo de problema. Nós tamén creemos que moitas destas medidas, e por eso esa reunión primaria con este xefe de área sería moi resolutiva, no sentido que tamén entendemos que están a protexer un pouco o colectivo sanitario, que realmente de existir un segundo rebrote, porque este é como a continuación do que tivemos, o mellor ainda non se terminou, pois que este nas mellores condicións, é o que se está a buscar. Pero o tema das chamadas é certo que o mellor é o sentido de paliar o tema dos administrativos. Por iso entendemos que un contacto directo co órgano que está representando a Xunta de Galicia máis cercano, como é en Ferrol, pois tamén sería moi acertado. O Partido Popular, dito isto, vai a absterse nesta moción. E nada máis. O Partido Socialista remata intervención, si quere, que é a última... Nada que decirle, porque realmente ao final, vostede mesmo o dixo, o goberno da Xunta de Galicia é quen puxo a este señor na área, co cual, mellor decirlle ao seu jefe que decirlle a él directamente. Pois procedemos entón á votación. Votos a favor da moción. Perdón, estamos no punto número 10, que é a aprobación da moción do Grupo Municipal Socialista en relación á atención primaria de saúde en Fene. Entón, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por maioría absoluta. Punto número 11, mocións urxentes non hai.
Pasamos ao punto número 12, rogos e preguntas. Doulle palabra á voceira do Partido Popular. Bueno, queríamos comenzar cun escrito da zona de Areosa en Limodre, no que solicitan, entre outras, melloras de telecomunicación. Sabemos que o Concello non ten ningunha competencia neste sentido, que son das empresas privadas, pero sí saber se por parte do Concello se fixo algunha xestión con algunhas das empresas que están a prestar servicios no termo municipal. Tamén fan un escrito polo tema do abastecemento, do tema de agua, saber se está previsto levar o abastecemento a esta zona, se vai encargar algún proxecto, se ten pedado estudiar, que nos comenten un pouco. Tamén temos pendiente de que por parte de Alcaldía se nos entregue a sentencia de Viacua, que se nos a última sentencia de Viacua, que pedimos no anterior pleno, e que solicitamos que se queren que nos a fagan chegar por email ou como ustedes queran. Tamén víamos no rexistro de entrada un requerimento de documentación en relación con Punto Limpo que require a Xunta. Queremos saber en que consiste ese requerimento, que nos están solicitando agora, que nos expliquen un pouco. Tamén vemos que os veciños de Couces, número 65, están mostrando queixas polo tema do alumbrado público. Tamén queremos saber se por parte do Concello se lle vai a autorizar ao Club de Radioaficionados o uso da torre de comunicacións que está no cementerio. Tamén, en relación co cementerio, pois vemos existen queixas de que están a roubar flores e queríamos saber se por parte do Goberno pois teñen coñecementos, iniciaron algunha xestión, etcétera, etcétera. Entrou por si non o viron, entrou no rexistro de entrada. Non, pero, bueno, eu digo en xeral. Despois, tamén preguntar que temos queixas dos distintos usuarios do cementerio, que ao parecer, pois hubo diversos días que o cementerio quedou sin atender. Se isto é verdade ou foi simplemente unha impresión, non? É dicir, se algún día hubo falta de personal dentro do propio Concello. Tamén preguntar porque, bueno, o que decíamos un pouco antes, porque a directora dunha escola infantil pois fai 3 días presenta un escrito solicitando o mantenimento das zonas verdes, por que non se lle atendeu, por que se viu obligada a presentar este escrito. Despois, tamén queremos preguntar un requerimento a promoción económica dun programa que se fixo para previr a seca. A Xunta require unha serie de documentación ou que require, non? Vemos ese requerimento. Tamén vemos un escrito por un derrume dun muro que vai para servicios e para medio ambiente, foi no día de onte. Queremos que se nos falen en que consisten as axudas FEDER. Tamén queremos que nos falen como están, como van, porque nas comisións non se fixo referencia a eles. Tamén queremos saber que ten pensado facer o Goberno con ese recheo que se está a realizar no polígono de Vilar do Colo, paralelo á autovía que vai a Defene Mugardos, nunha nave que se está a construir en rústico, que outro día alertaba a presencia da Guardia Civil, da Policía Local, non de noso Concello, pero si de outro, e diversos veciños da zona de Maniños e de Limodre que achegaron as súas queixas sobre ese recheo que se está a facer. Queremos preguntarlle ao Concelleiro de Urbanismo se iniciou algún tipo de actuación ou se ten empezado a actuar. Vemos que todo o Concello prácticamente está cheo de neumáticos, de voluminosos. Nos gustaría facer aquí unha lectura de todos os comentarios que o señor Polo vertía na anterior legislatura sobre a falta de xestión por parte do Concello e sobre a falta de dilixencia por parte da empresa que prestaba servicios. Entón, queríamos preguntarlle ao señor Polo, do Bloque Nacionalista Galego, como leva isto por parte da Concelleira de Servicios? Quero dicir, o Bloque Nacionalista Galego decía que estaba todo fatal, que a empresa non funcionaba. Ahora existe unha nova empresa que é a responsable da área, me imagino que será, como nos explicaba nunha comisión, a responsable desa contratación, que cada un é responsable das súas áreas. E quero preguntar
se teñen pensado rescindir o contrato, que actuacións, isto é para a Consellería de Servicios ou de Medio Ambiente, que actuacións teñen pensado facer para erradicar estes vertidos ilegais e incontrolables que tan facilmente se programaban vostedes en resolver. Hai que ter en conta que dende o 5 de febreiro que vostedes chegaron houve 2 meses e medio, non 3 meses, nos que a xente non podía salir da súa casa. Non quero pensar como recollería se houbera un funcionamento normal de todo o ano, non? Queremos rogarlle que sustitúan a papeleira que está ao lado dun asento no paseo que vai, pois o que conocemos todos, pola isla do Quesito, que é un sitio que é moi concurrido para descansar toda esta xente que está paseando pola que se chama Ruta do Colesterol. Queremos rogarlle que desbrocen na zona da Brea, se non lo transmiten os distintos veciños. Tamén, co tema dos rebacheos, nos falaba que iban a comenzar un programa de rebacheos, non lo vemos, non sabemos onde está. Entonces, como xa van 3 plenos que lle incidimos na zona dos Carballás, porque realmente é unha zona moi transitada, que está manga por ombro, dende que empeza usted a subida ao campo de fútbol dos Pinares hasta que chega a incorporación coa carretera da Diputación, é unha auténtica locura, dos Loureiros, unha auténtica locura, é totalmente intransistable. Por favor, pásese por ali. Tamén, na baixada de Limodre, queríamos saber se foi o Concello quen arrecheou ese bache que existe ali. Tamén vemos nas xuntas de goberno que despois dun montón de meses que prácticamente non houve actividade, aínda que hai certos membros do goberno que se van a gloria no que fixeron durante 2 meses e medio, nada se viu, nada está, pero bueno, o que sí que nos chama a atención que na xunta de goberno, como traballarse moito, todo o que van son comunicacións previas. Nos preocupa soberanamente, señor concelleiro de Urbanismo, que está a pasar coas terrazas. Que está a pasar coas terrazas? Non sale ni unha sola licencia de terrazas. Aquí están os osados que diante do Concello montan o que montan, porque dicen teño que vivir e teño que tirar para adiante, pese a arriesgarme que me poñan unha multa, e pois están os que non o montan porque teñen medo. Entonces, que te empezado a facer? O verán está rematando. Licencias de terrazas, cambiar a ordenanza de terrazas, que te empezado a facer? Tamén queremos que se nos comente o protocolo do COVID para iniciar o curso escolar e que se nos dé copia del, do protocolo que está elaborado, según nos comentaba na anterior moción. Queremos copia do protocolo. Os protocolos do Concello, pese a levar 3 meses, como decía a concelleira moi erróneamente, que decía que estamos desaparecidos, vimos a todas as reunións e pedimos as convocatorias dos plenos e estuvimos presente en absolutamente todas, ben fora telemáticamente ou ben fora presencial, unha vez que se puido salir da casa. Os protocolos que existiron do COVID para os distintos traballadoras e traballadoras deste Concello os coñecemos e os sabemos para o inicio do curso escolar. Esos señores non son os seus traballadores, os profesores e profesoras, e o centro escolar é competencia da limpeza deste Concello. Entonces, non venga vostede falando de cousas que non teñen a que ver. Esta concelleira, ao igual que o seu grupo, participou en todas e cada unha das reunións. Estos 6 concelleiros, non houve ningún desaparecido, é unha soberana mentira o que estaba vostede a contar. Entonces, lle vou a decir que nos dé copia do protocolo do COVID de limpeza dos centros escolares. Vale? Porque no COVID, no protocolo que se trouxo aquí a última mesa de Seguridade e Salud, non se falaba dos centros escolares. Por eso queremos a copia do protocolo. Mire, despois queríamos preguntar tamén por unha serie de comisións de servicios que eu creo que habíamos quedado na última comisión de personal, non nesta, senón na anterior, que se nos iba a dar traslado, igual que no pleno, igual que se daba dese traslado aos representantes sindicais. Se lle dixemos, nos parece perfecto que usted lle dé traslado ao goberno aos representantes sindicais, pero non se olvide da oposición, vale? Entonces, nese acordo, representantes sindicais, oposición, ou polo menos na comisión, denos conta das comisións dos conserxes, das comisións dun axente notificador, que un día tuvimos unha mesa de negociación e nos trouxe unha proposta para suprimir a noso axente notificador, que iba a haber un pleno extraordinario no mes de agosto, non houbo. En fin, que nos dé traslado. Tamén queríamos preguntar polo tema do outlet,
que recibimos numerosas queixas. Eu creo que habíamos quedado, en ese sentido, lle preguntábamos no anterior pleno, o que vostede nos dixo nas comisións. As comisións, evidentemente, son secretas, nós somos coñecedores, non de todo, pero de algo sí, de que non se pode mostrar as resolucións que ali se adoptan, pero sí que lle preguntamos no pleno se todos e cada un das entidades e dos centros poderían participar. O que nos trasladan é que non foi así. E o que nos trasladan tamén é que non foron en igualdade de condiciones coas distintos establecementos que forman parte da asociación. E máis, houve unha serie de establecementos que se reuniron directamente co señor alcalde, e o alcalde así non llo transmitiu. Queríamos saber se todo isto é certo, tamén queríamos saber por que as establecementos que non forman parte dunha asociación privada, que non é de entidade pública, se lle deron menos material que o resto, por que se lles excluíron dos vales e por que por segunda vez o Concello de Fene exclúe os establecementos que non forman parte dunha asociación. Nunca, desde que se empezou a celebrar o Outlet, que foi idea do señor Polo, como concelleiro de Promoción Económica, se deixou a ningún establecemento fora. Xamais, xamais. Empezou a funcionar esa entidade, esa asociación, en aqueles intres, con moitos membros, e non se deixou a nadie. Gobernou o PP, gobernou outra vez o Bloque, e tampouco. Queríamos que saber por que motivos se están excluindo os distintos establecementos. Parécenos como un pouco de obligación ou de presión para que forman parte dunha asociación que non teñen por que formar parte, porque os cartos son de todos e de todas. E depois tamén queremos preguntar que medidas teñen pensados para reactivar a economía fenesa. O Outlet foi, según me transmiten os compañeiros, un auténtico fracaso. Non o sei, Nós non o sabemos os números. Pero, bueno, queríamos saber que vai facer para reactivar o tema da hostelería. Rogarlle desde aquí, por favor, o Concello de Mañón, con todos os respetos, o Concello de Mañón, os veciños de Mañón e o seu alcalde, o máximo representante, non ten nada que ver con Fene. É un concello que acaba de dar axudas a todos e cada un dos autónomos. Mañón, que non é Narón, pero que Fene non é Narón, eu o sei, e non é Ferrol, pero tampouco Mañón. Sin desprestixar a Mañón, quero decir, por favor, existen os cartos, están aí. Queren facer oules, queren facer páxinas web, perfecto, pero den un paso máis, axudas para os pequenos e medianos autónomos, para que poida pagar a luz, exención nos impostos. Estamos no mes de setiembre, estamos en outubro, xa non vai ao pleno. Tasas, algo. Dios mío, levamos pedindo pleno tras pleno tras pleno. Os cartos están aí. Había unha serie de subvencións nominativas que non nos doen, que os apoiamos todos, para a Festa do Potro, Fene Roco, Felipop, non quero que me quede ningún, os vikingos, etcétera, etcétera. E iso é normal, porque temos que fomentar e axudar a economía. Pero já estamos nun momento moi duro, esas festas suspenderon todas. Existe unha previsión aí orzamentaria. E máis previsión orzamentaria que existe. E existe unha mente. Por favor, apoyen o pequeno comercio con excepción de tasas e tamén con axudas directas, porque o están facendo todos menos Fene. Bueno, tamén queríamos preguntarlle, que me quedaban por aquí, que un veciño do Río da Pena presenta unha reclamación por unha responsabilidade subsidiaria, por unhos datos feitos por unha inundación de Vidorrío. Quería que nos comentara un pouco que se produxo, porque non vemos, bueno, por que se produjo esa inundación no tempo que estamos, ou de cando ven esa reclamación. Tamén queríamos preguntar polo proxecto de Fontes no Camiño, que se estaba a desenrolar, que pasou, onde se quedou, etc. Fontes no Camiño. Fontes no Camiño, que pasou con ese proxecto que se iniciara, etcétera, etcétera. Tamén queríamos preguntar que na Comisión de Urbanismo nos daba conta de que posiblemente teñamos que asumir de novo a realización dunha cartografía do Pexón. Nos tiñamos unha subvención da Xunta de Galicia para realizar unha cartografía aérea. Entonces preguntamos se perdeu, vaise facer, que pasou, que nos informen. Tamén queríamos preguntar nos deron traslado dun escrito firmado pola Asociación Bétula en relación coa corta dun helecho, non sei como se di en felgo, que
que o parecer é centenario, que ten unhas condicións moi particulares e que foi cortado polo Concello de Fene, que foi ordenado por este goberno. Piden unha serie de por este goberno que se intúe, piden que se depuren responsabilidades. Nos desde aquí, en nome desta asociación, pois como oposición solicitamos que se nos diga se se iniciou expediente, se se vai por parte do goberno a exigir responsabilidades, por que se cortou, en caso de ser o Concello o responsable, e que se nos informe un pouco. Tamén queríamos preguntar por o tema das obras nas distintas escolas. Non sei se nos quere contestar agora, o que sí que se nos dixo que todas as obras estarían rematadas antes do 10 de setembro. Se é así, a nos vale esa resposta dada na anterior moción. Esperemos que seña así, porque ademais nos últimos anos realmente sempre se preocupou primeiro das obras das escolas por o inicio do curso escolar con unhas inversións moi fortes. No caso de que o Goberno adotou agora esta decisión, pois nos parece moi correcta, estaremos a visor e así os transmitiremos aos distintos paisanais que tamén e centros educativos que se están a poñer en contacto con nós. Eu non teño máis preguntas. Ben, bueno, pois a ver se me queda algo por aí. Escritos Areosa de Internet e Auga, sentencia de Viacua, Punto Limpo, Conces o Alumeado, Cemiterio, Galescola. Bueno, vou ir comentando. Eu vou facer xa contestar as dúas primeiras, porque lóxicamente falei eu delas, e despois vou ir dando a todos os membros do Goberno a palabra. Os escritos que se presentaron estes días de Areosa, de unha serie de veciños, foi porque viñeron ao Concello a facer unha entrevista co alcalde, e eu mesmo lles dixen que presentaran por escrito, porque nosotros con eses escritos faremos as xestións oportunas, intentaremos facer as xestións oportunas, algunhas xa se están facendo, pero non por este escrito precisamente, con compañías telefónicas, pero tamén queremos que figuren por rexistro. É algo que xa hai anos, así o queríamos e así o facíamos, que todas as reclamacións que teñan que ver ben con temas de obras do Concello que figuren por escrito. Por qué? Porque desta forma no rexistro calquer persona, calquer membro do Goberno sabe que están esas xestións se van a realizar ou que se vai facer con por exemplo, con esa extensión de rede para a auga e tal. Entón, como se están facendo, están preparando proxectos para o pós, polo que veña o pós, estamos intentando facer unha relación de proxectos para presentarlle tamén á oposición dentro de uns días, por si queren facer algunha aportación, lóxicamente. Todas estas pequenas extensións de rede as queremos ter relacionadas e, a ser posible, que estén por escrito. Entón, hai máis que estas nos últimos meses, non sei se as viron vostedes, pero hai algúns veciños máis de outras parroquias que tamén o presentaron, porque é o que desde a alcaldía se lle está indicando, e do resto do goberno. Despois, sentencia Viacua, ten razón vostede, esquecime completamente, e se pode ser mañá mesmo lle mandarán esa sentencia. Empezo... Sí, pois empezamos, vamos por orden así como estamos, e cada concelleiro vaya respostando. Concelleira de Persoal. Comentarlle que o da Comisión de Servicios que se fixo agora foi despois da comisión, polo tanto non se pode dar conta en ela. Creo que xa se lles enviou últimamente se lles estaba enviando todo o que se estaba facendo. Bueno, pois aí sí que teño que pedir disculpas porque se nos pasou totalmente. Sí, pois nada, se envían estes días, se enviarán porque vai haber máis. Bueno, pero se lles envían por si queren telas ou por lo que queiran, me da igual. Si queren, se lles envían, bueno, quero decir que sí que é certo que se nos esqueceu totalmente. E o que si, do tema que decía do cementerios foi un tema de si dunha baixa repentina dun traballador, se tirou de bolsa, e si houve un día, había un traballador de vacacións, se tirou da bolsa, se tardaron un día ou 2 días, estuvo o cementerio aberto, se abría e se pechaba
ou que non houbo, si foi esa persoa, pero nada, foi un día ou dous como moito, non foi máis. Bueno, creo que xa non tiña nada máis. No do protocolo COVID... Urbanismo. Nada, a urbanismo se lle fan 3 preguntas que lle contestarei na comisión. Nada, cultura nada, promoción económica e turismo. Sí. Bueno, pois boas tardes. Antes de nada, decir que sinto moito discrepar na exposición que fixeches respecto a que a xente non estaba contenta, porque eso non foi o que me transmitiron a mí, sino todo o contrario. A xente está moi satisfecha de feito dixo que había levantado a paletilla do mes con todo o que se había vendido. Respecto aos 3.400 euros que se repartiron, é un ben privativo, non pertenece a un diñeiro do Concello, sino que é un diñeiro que puso a asociación, co cual o xestionan a súa maneira, decidiron xestionalo dando tickets e, bueno, pois así se fixo. Cartelería. A cartelería non a pagou o Concello, a pagou a asociación tamén. Que puxo o Concello? Pois puxo puntos de música, dos que se beneficiou todo o mundo, zancudos, dos que se beneficiou todo o mundo, DJs, dos que se beneficiou todo o mundo, e un cartel no cruce de Fene, do que se beneficiou todo o mundo. Logo, temas de subvencións, vale. Por que non decidimos dar as subvencións? Bueno, pois porque hai concellos como Ferrol, o Pontedeume, o Carballo, que sí que é verdade que confeccionaron unhas bases para dar axudas, pero non chegaban a todos os comerciantes porque a maioría deles non cumplían os requisitos. E por outro lado, estas axudas eran un pouco axudas trampa porque logo había que declaralas. Polo tanto, pois pagan por elas na declaración da renta, penso que non era unha boa cousa facelas. Agora, son partidaria de enséñame a pescar e non me des un peixe, non? Entón, creo que si é bon facer a iniciativa que levamos de unha páxina, de unha OLED, onde poden participar todos, absolutamente todos, os autónomos de Fene, e onde poden axudar non un mes con unha subvención, porque eso en realidade non che vai a dar de comer, pero si co algo que está en auxe, que é a venta online. Non sei, bueno, logo, por que non se axudaba con temas que creo que foi totalmente a xente que participou, que non participou, penso, vamos, creo que o fixen de forma que a todo o mundo lles beneficiase. En que me basei para non dar este tipo de axudas según a xente que está fora da asociación, que ve que hai unha diferencia entre eles, vale? Pois simplemente na Lei de Subvencións de Galicia, que establece as bases reguladoras do procedimento de concepción de subvencións dirixidas a asociacións e promocionar actividades dirixidas a potenciar o asociativismo. É dicir, non podo obligar a ninguén que se asocien, pero sí creo que sería unha boa iniciativa para poder empezar a traballar todos xuntos e olvidarnos de antiguas rencillas do pasado, que creo que non nos levan a ninguna parte por parte desta xente que está fora da asociación. Non sei se queres que che conteste algo máis. Solo unha pregunta. Sí. Di usted que é diñeiro privativo e ora fala da Lei de Subvencións Nominativas. Co que van a financiar isto, o sea, con que vai a xustificar a axuda nominativa que levamos ao anterior pleno a asociación, e cos gastos deste outlet? Perdón?
Perdón. Para ter dereito a unha subvención nominativa, para poder percibila, se aprobou no anterior pleno unha subvención nominativa á asociación de 10.000 euros. Tes que xustificar que gastaches os cartos, non? Hasta aí, esa lei que me leía usted, que ten diante a lei de subvencións nominativas, tes que xustificalo. A pregunta é, estes gastos do outlet van poder aportalos para xustificar esa ayuda de 10.000 euros? Sabe por que yo digo? Porque se estes gastos de publicidade de todo lo del outlet que está asumindo a asociación van a valer para xustificar esos 10.000 euros, ao final é que por primeira vez se exclúe a todo o mundo, a todos os establecementos. Estes gastos van a servir para xustificar eses 10.000 euros que lle aprobamos outro día de concesión, tanto a esa entidade como o resto? No. Os gastos deste outlet, non? No. Queremos solicitar copia deste expediente, esta subvención nominativa. Concelleiro de Servicios. Vale. Perdón. O tema do requerimento do punto limpio. Hai unha equivocación, o requerimento ese era referente a unha subvención que se fixo por un tema dun punto limpo móvil. Entón, eles entenderon na documentación que nos presentamos nesa subvención que realmente tiñamos en funcionamento punto limpio, que por iso queríamos ese camión de punto limpio móvil. Con respecto ao Club de Radioaficionados, si é certo de que pediron unha conexión para utilizar e para poñer ali unha ampliación de rede o Club de Radioaficionados. Falouse ca Secretaría deste Concello para ver quen está facendo uso desde hai un montón de tempo nesa antena e que parece ser que nadie nin hai concesión ni nada para ver cales son as posibilidades de tramitalo. Fixose dous traslados aos servicios técnicos para que emitan informe, estamos esperando por el. Con respecto ao roubo das flores, eu mesma falei ca señora que veu aquí, estivemos falando con respecto ao tempo de que ela vai con espacios para o cementerio. Comentámoslle que os operarios do cementerio quitan as flores cando se marchitan. Intentamos ver si ese período era, bueno, non quero dicir que ese sea eso, intentamos, e eu falei directamente con esa señora. Entonces, ela di que hai alguén que lle quita as flores. Entón, o que se está facendo é o seguimento e o control de cando pon as flores e para ver se iso é así ou de onde ven. Falouse con ela polo tempo de premura co que ela vai con asiduidade ao que sería o cementerio. Entón, esa era unha posibilidade e outra posibilidade é que alguén lle quita as flores. Entón, eso falouse. Falei no eu en persona con esa señora. Que a directora da escola infantil, se te refires a Galego Escola, sí que falamos con ela, eu falei directamente con ela. De feito, díxenlle que metera eso por rexistro. Cos programas para previr a seca, presentouse unha subvención e hai un error nunha data, entón hai que cambiala. Ao transcribir hai un error, ese é o requerimento. Correbache, eso non é meu. Con respecto aos neumáticos e os voluminosos, sí, a verdade é que sorpréndennos a gran cantidad de rodas que aparecen no Concello de Fene. Pero sí é certo que, tal e como saleu na prensa, sí que se están adoptando o que sería as medidas necesarias para poder proceder á súa xestión e ahora mesmo temos 120 rodas acopiadas para a súa xestión. Despois de haber xestionado todas, despois de haber xestionado, volvo a repetir, xestionámolas nós, as que deixou o señor Andrés. Vale. Bueno, non estou dicindo, é que como a súa compañera, como o concelleiro de servicios, como dixo a súa compañeira anteriormente, non pasa nada. Sustituíron a papeleira da Isla do Quesito, si ten razón, a papeleira está en mal estado, aparte de que está chea de jeringuillas. Con respecto a desbruceras brea, a día de hoxe está feito. Con respecto ao programa de rebacheo, ten razón, leva tempo, é que levan tempo facer os expedientes. Podémoslo facer sin expediente. En canto a Asociación Bétula,
Si é certo, cortouse un felgo. Ese felgo non se lle dá ningún tipo de importancia, está no medio dun terreo, reunímonos ca Asociación Bétula, falamos deste tema, eles meteron ese escrito para darnos conocemento de ese helecho, quedamos para que ese helecho se protexa e que realmente o que hai que facer é sinalizalo e poñerlo en valor. Está retoñando, non o arrancamos, con Bétula falouse. Bueno, eu non son unha experta en helechos, pero vexo que vostedes todos os que están aí sí sabían del, pero nunca dixeron nada. Ou eu, polo menos, desde que estuve aquí non sabía nada. Ah, claro. Nadie desbrozou. Claro, ten razón. Nadie le tocou porque non sabía, estaba no medio. Bueno, da igual. Con respecto ás obras da escola, creo que xa lle contestei anteriormente. Mire, perdón, me quedan Fontes no Camiño, que pasou donde quedou. Tamén nos quedou as queixas dos veciños de Conce sobre alumbrado, se nos pode responder. Espera, que nos queda algunha cousa máis. Tamén, perdón, ao tema das xestións das playas, que no anterior pleno quedou de darnos traslado de documentación, tampouco non lle dou, é un rogo que pasen a mañar unhas tablas que están rotas no peche perimetral do parque infantil de Perlío. Bueno, non se preocupe, cambiarei. Bueno, pois, se non hai nada máis, damos por rematado o pleno. Hai unha palabra pedida. Perdón. Perdón, promoción económica, que contestará nos... Vale, correcto, pois lle contestará na seguinte comisión. Hai unha... Pide unhas preguntas o concelleiro Antón Noceda. Veña, moi breve, que xa vexo que hai prisa e levamos tempo. Solamente 5 cousiñas, 2 preguntas e 3 rogos. O primeiro rogo sería para o Oulet, rogarlle ao señor alcalde de que dé, para a seguinte convocatoria do Oulet, que dé instruccións ao seu goberno para tratar de encontrar o método para que a convocatoria sea aberta realmente a todos os comerciantes, non só na súa participación, sino tamén en todos os beneficios que se podan atopar e que ningún se sinta excluído da mesma. Logo, queríamos tamén facer un rogo respecto ao paseo de madeira do Paseo Marítimo de San Valentín. Creo que xa o trouxéramos en algún anterior pleno, pero polo menos hasta o domingo presentaba un estado de deterioro xa notable, incluso coa barandilla da baixada derruída. Non sei se en estes días se lle tocou ou non. O terceiro rogo sería ao señor alcalde que, por favor, tome medidas para que as 39 preguntas que este concelleiro ten formulados nos últimos plenos sin contestar se lle contesten ou ben por escrito ou ben no pleno, porque senón non ten posibilidade de acceder a esa información. E as preguntas son unha respecto á fervenza do río Velelle. Temos constancia da queixa trasladada á Policía Local por algúns veciños deste concello respecto ás actividades que teñen certo perigo realizadas por xente, concretamente tirándose de cabeza nas pozas, en zonas de pedra, etc. E queríamos preguntar se habían tomado medidas ou se teñen previsto tomar medidas para tratar de evitar estes feitos. Entendemos que conxuntamente co Concello de Neda, pois hasta onde teño información nesa zona, o río é o límite entre os dous concellos e, por tanto, supoño que correspondería unha actuación conxunta. E logo nos chegaron queixas respecto ao funcionamento do empadronamento, concretamente de a saturación de requisitos, incluso algunhas persoas que se querían empadronar tendo propiedade, vivienda en propiedade no Concello de Fene. Non sabemos se cambiou algunha normativa, se é que
se entrou personal novo e se tuvo que adaptar todavía ao posto, o que está sucedendo co empadronamento, pero realmente o par de casos que nos comentaron, a verdade é que non entendíamos por que un veciño que ten a súa vivenda en Fene, que é único propietario desa vivenda e que pretende empadronarse no concello onde naciu, despois de pasar uns anos fora traballando, ten dificultades ese trámite. Por hoxe nada máis. O da fervenza do Río Velelle contestará a Concellería de Servicios e do empadronamento de persoal. Empezamos. Con respecto ao paseo de San Valentín, xo expliquei outro día. Fixemos todo o que é o paseo marítimo de San Valentín co tema da reposición das madeiras e queda pendiente unha solución dun entronque dunha recollida de auga que hai do Camiño do Regueiro que verte libremente co tema do paseo. Ademais, hai un árbol ali nun límite entre costas e un particular que non está nada ben definido e que xa se tuveron varias reunións con eles, e que realmente ao final deixamos ese tramo sin facer por ese motivo. Por que? Porque implica que se facemos a obra vai seguir vertendo a auga e iso vai se caer. En canto á fervenza do Río Velelle, desde a oficina de concelleiros chamouse a persoa que fixo o tema da queixa, explicouselle que agradecíamos que realmente nos fixera chegar eso, que preferíamos que o fixera a través dos concelleiros en lugar de facelo a través da policía para darlle máis axilidade e que realmente non se entorpeceran os trámites. Desde a Concellería de Obras e Servicios falouse cos técnicos para darlle traslado o tema da fervenza, porque si é un sitio que disfrutamos todos, pero si un sitio que realmente non ten potestade directa o Concello, sino que ben sabemos como se fixeron todos os trámites e por parte do Concello fixéronse ali obras, pero con autorizacións no do Concello. Entón, tramitamos e tivéramos varias reunións con respecto ao estado da fervenza. Eso mismo comentouselle a persoa que chamou por teléfono, que se chegou aquí ao Concello a policía e que desde a Concellería, desde arriba, desde a oficina, con máis xente diante, con todos os concelleiros, se deu a mesma contestación que se está dando hoxe aquí no pleno. Entón, esperamos que se teña os rapaces que van ali a fervenza, que se tiran desde unha corda, que teña un pouco de sentido e que realmente nós estamos preocupados por esa situación. Eso mismo yo transmitimos e tamén nos comprometimos a falar cos técnicos e ca empresa concesionario desa zona para poder levar a cabo a millora de esa senda. Perdón. Creo que non hai máis pregunta. Pero... mira, Ana, non hai pregunta. Non fixo pregunta. Vale, pois rogo. Tampouco podo contestar ao rogo. Non ten obxecto, non ten. Seguridade. O tema do empadronamento, si é certo que hai un pouco de retraso, certo un pouco é porque as bolsas de emprego que se están realizando, que se realizaron moitas, pois estaban todas caducadas, houbo que facelas con sobreesforzo das traballadoras deste Concello. A partir de aí tamén houbo vacacións, entón se tuvo que incorporar xente que nunca fixera padrón. Entón, sí que hai un pequeno retraso, pero valoramos moito o esforzo que están facendo porque tuveron moitísimo traballo toda esta temporada. Entón, se están poñendo ao día. Pois queda rematado o pleno. Hai unha palabra. Toñín.